Ola e unha aperta a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo. Xa vexo que está Jairo por aí, están outros celtistas tamén no chat e hoxe comeza aquí, cando é a 1:04 aquí nos Estados Unidos, en Jackson, no estado de Tennessee, 7 horas máis en Vigo, nun Vigo que leva xa bastantes días de celebración despois de certificarse a presenza do Celta en Europa, na Europa League, nada menos, pola porta grande, como dicíamos outro día, estará o Celta en competicións europeas despois desa vitoria en Getafe, e hoxe pois toca celebrar un pouco, falar do partido, falar un pouco do futuro, e bueno, será o derradeiro Bar Celeste en directo, pero a vindeira semana haberá un no que avaliaremos toda a tempada con diferentes convidados e convidadas. E, bueno, pois estades, por suposto, convidados a semana que ven. Aínda non está claro o día, pero será a semana que ven cando fagamos un especial para falar de toda a tempada e do que agardamos no futuro do Celta, pero hoxe toca falar un pouco do partido, toca falar un pouco desta ledicia que temos aquí no Bar Celeste en todo o celtismo ao longo do mundo, e para compartir esa ledicia temos a varios convidados por aquí, por suposto, o meu amigo e cofundador do Bar Celeste, Fernando Rodríguez Estévez, que, atención, polo que sei, estaba a escoitar música en directo no momento no que o Celta se clasificaba para Europa. Fernando, explica un pouco iso. Benvido ao Bar Celeste. ¿Qué tal, Antón? Un fuerte abrazo desde aquí, desde Vigo. Cada vez me siento más cerca, la verdad, de ti gracias a esta tecnología y cada vez es más avanzada. Bueno, efectivamente, lo primero de todo decir que ha sido espectacular esta temporada. O sea, hemos estado fuera de cualquier previsión. Entonces, bueno, todavía estoy asimilando semejante éxito y bueno, hay que reposarlo, pero es bestial. O sea, todavía realmente no asimilo bien lo que ha conseguido este equipo contra todo pronóstico. Efectivamente, me encontraba en pleno partido en un festival en Orense, en el Orense Sound Fest. Y bueno, voy a dejar, ya que me lo pusiste en bandeja, mi toque cultural, ya que me lo has puesto en bandeja, ¿no? Ya que siempre hacemos un toque cultural, nada, reivindicar la banda, una de las bandas que tocó, un grupo que tocó en este festival, el motivo principal por el que yo estaba, que es Viva Suecia. Qué gran concierto ofreció este grupo en Orense. Impresionante. Lo recomiendo por aquí para quien no los conozca, que los vaya a ver, porque ya no solo la música, sino el directo. ¿Qué directo tiene este grupo, que además ha actuado en Galicia más que en ninguna otra comunidad? O sea, nos quiere más que a nadie en España, esta banda murciana. Así que ahí queda la invitación. Espectacular este concierto, que empezó justo cuando acabó el partido del Celta. El partido del Celta acabó a las 11 de la noche, a las 11:05 empezaba este concierto. Así que lo viví, como te puedes imaginar, con toda la tranquilidad del mundo. Un sábado perfecto para mí, la verdad. Pero que outros grupos, que outros solistas, que outros cantantes participaban nese festival, Fernando? Pues estaban, por ejemplo, Guadi Galego y Xoel López también. Fueron justo antes de Viva Suecia. Pois unha pequena nota musical e cultural para comenzar o Bar Celeste, Viva Suecia, que é unha banda que eu non coñezo, pero que terei que buscar información sobre ela por aí, polas redes sociais. En Madrid está, atención, xa pasou por aquí o sábado pola noite, cando estábamos a celebrar brevemente, o que nos entendemos no Bar Celeste como brevemente, que ás veces é 1:20, 1:30, a vitoria do Celta e a clasificación para Europa. Está aquí de volta Marta Comesaña, que sabía que era a UEFA Europa League. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estades? Nada, un saúdo a todos os que nos están escoitando. Nada, un Bar Celeste para rematar a tempada que non podía ser máis feliz, non? Para, non sei, todo saiu como tiña que sair, saiu ben, e moi contentos. Como estábamos xa o sábado, nada, eu sigo todavía co subidón, o sea que moi ben, esperemos que dure.
Pois sí, durará. Eu penso que a durar. E tamén penso que en Madrid, porque estivo sí, di que estivo en Galiza, pero xa está de volta en Madrid e ademais estivo en persoa no Coliseum do Xetafe o noso amigo e colaborador Martín González. Martín, benvido a Barceleste unha semana máis. Vos a todas, vos a todos, ¿qué tal? Nada que engadir, a verdad, días de viño e rosas, basicamente, non podo dicir nada malo, esgotanse os adxetivos con esta tempada, a verdade. O feito de poder disfrutar ao mesmo tempo as figuras de Iago Aspas e de Claudio Giraldez, ainda por riba coa guinda, non? Tan dulce como é unha clasificación europea case 10 anos despois, e que as celebracións teñen que continuar todo o verán, porque eu estou na nube completamente. A verdade é que super contento, pasei no señal aí a pé de campo e nada, moitas ganas de comentar este final de tempada con vosco. E falaremos diso tamén porque, se queredes, na canle do Barceleste hai unha serie de vídeos, todos unidos nun vídeo que duran máis ou menos uns 5 ou 6 minutos, nos que se reflicte esa experiencia en Xetafe de Martín coa vitoria do Celta e a clasificación para UEFA Europa League. E, pois, semella que hoxe a Universidade de Cambridge está a deixarnos a Susi Bugallo durante uns minutos. Benvida, Susi, o Buenas. Non sei se está... Sigue de está na Praza América. Sí. A xente está un pouco así, sen moverse moito, non sei, hai como un challenge deses, non? Eu sigo aquí, eu non saín de aquí dende o domingo. Por fin llegaste al mejor sitio, Susi, te costó, pero llegaste. Costou, que outro día estábamos Pere máis eu tentando encontrar o mellor sitio para ter unha visión Era ese, perfecta. Era ese. Pero bueno, un saúdo a todos, Martín, Marta, Fer, Antón, e bueno, que engadir, que non se pode pedir máis a esta tempada. Bueno, eu sigo como Marta de subidón tamén, e bueno, encantada de que o último, non o último Barceleste da tempada, pero o último das xornadas de Liga, encantada de que sexa para celebrar esta clasificación europea. Europa League, como xa pronosticaba algunha convidada aquí. Sí, leva un tempo a pronosticalo, e a festa do Celta en Praza América é retransmitida por Celta Media. Polo tanto, dende aquí, dos Estados Unidos, puiden seguila, aínda que non estaba aí en Praza América in situ, e a verse ese un comezo para ofrecer algúns dos partidos ao mellor das celtas e das categorías inferiores a través de YouTube. A min gustaríame moito que así fose. Tamén en Vigo, para completar este sexteto, está o noso bo amigo e gran celtista, profesor titular de Filoloxía Inglesa na Universidade de Vigo, Jorge Luis Bueno. Benvido a este Barceleste para celebrar esta vitoria europea. Que tal, como estades? Pois sí, ainda estamos coa resaca e co corpo un pouco mallado, ¿no? de estar outro día pois tantas horas. Eu baixei cos meus fillos e coa xente coa que vamos aos partidos ali como perto das 5 da tarde. Penso que estivemos hasta as 10 da noite, máis ou menos, ali. Tamén como a vos, movéndonos primeiro perto do bus, logo un poquinho máis perto da zona central. Bueno, disfrutando. Penso que foi un ensaio xeral para moitas cousas que penso que van vir. A verdade é que falábamos, ¿no? dos 7 puntos que había que conseguir, se conseguiron 9. Falábamos de as cousas que habería que facer de cara ao ano. Penso que ninguén, nin nos máis salvaxes soños do principio de temporada, penso que eu non lembro ningún xornalista, ningún aficionado, ninguén que dixeran outra cousa distinta do habitual, ¿no? de loitaremos pola salvación. Penso que tamén o ánimo que unha vez que máis ou menos sacados a salvación, todo o equipo encarou os últimos 5, 6, 7 partidos, foron boa parte deste éxito, que penso que foi un premio máis que merecido para todo o traballo que se fixo todo o ano. E, ademais, eu xa estou
salivando cos equipos que van participar nesa UEFA Europa League, ¿no? Eu quero ver 4, 5, 6 partidos con certos equipos que para mí pues, sería moi interesante. Falaremos xa diso despois, pero de verdade que si todos supoño que hai un mes ou así, pois nos tivera parecido ben xogar a Conference, pero que ben sabe, canto mellor sabe esa Well que xa Marta ben que o sabía, que xa estamos todos convencidísimos, pero máis que convencidísimos de que iso é o lugar máis adecuado. No? Eu lembro ese partido hai tantos anos, esa entrevista con Iago Aspas, onde decía que o seu soño ia ser intentar volver a ese momento e aquí o temos. Penso que todos estamos moi ledos, moi felices e moi esperanzados, ¿no? Agora é o momento de pensar que queremos, ¿no? Estamos onde estábamos, penso que mellor é onde estábamos, por razones que tamén comentaremos logo, e bueno, xa estamos para celebrar. Pois sí, é algo que dixo naquel momento Iago Aspas e que tamén era un dos desexos de Jorge Otero. Cando hai uns anos tivemos a oportunidade de entrevistalo aquí no Bar Celeste, un dos seus desexos era que o Celta voltase a Europa. E dende que o Bar Celeste comezou a súa andadura, a súa andaina no 2017, pois esta é a primeira vez na que imos ter Celta europeo no programa. Por lo tanto, estamos... vamos ter que facer dobre programa na semana. Haberá que falar dun horario especial europeo. Ya me estoy agobiando. O Celta, sí. Fernando, xa... Teniendo días no traballo. Bueno, das poucas vantaxes que imos ter, que vai ser importante que, por lo menos, penso que non xogaremos nin venres nin luns. Sí, se supone. Iso está ben. Non digas nada, de momento. Son capaces. Bueno, comezamos cunha pregunta para Martín, que estivo no Coliseum. Non sei se vos mesmos tedes tamén algunha pregunta para él ou no chat, porque, claro, vivir iso en persoa na primeira persoa precisamente ali, pois é algo que tivo que ser pois prácticamente indescritible. Pero a min gustou, Martín, esa mensaxe do Xetafe que dicía que podía levarse a camisola do Celta sen ningún tipo de problema, desfrutar do partido, etcétera, etcétera. Hoxe estamos nun intre no que semella que ás veces hai que separar as afeccións, e a min gústame ese toque de deportividade, do que ten que ser normal, que cada un pois apoie o seu equipo sen ter que ter medo por levar a camisola dun equipo ou doutro equipo. A miña pregunta para comezar un pouco sobre este tema e a visita, ademais, en masa do celtismo a Getafe, con máis de 3.000 persoas ali, prácticamente un cuarto do estadio era celeste, ou máis, ou un tercio, bueno, non sei, pero se había 12.000 en total, 3.000, 3.500 eran celestes, pois sí, realmente máis dun cuarto do estadio. Fálanos un pouco de como viviches iso, e se hai algunha pregunta, algún comentario dos demais, pois chimpade, é o momento de falar disto. Pois, a verdade, en primeiro lugar, faíseme raro estar vivindo xa no lugar onde se produce o desplazamento, non? Vivindo aquí en Madrid, quedándome aquí a un metro de distancia, básicamente, Getafe, pero a verdade que unha experiencia increíble, porque, dicir, o recibimento como se estivésemos en Vigo mismo, quero dicir, miles de persoas tiveron que casi me levaron os cabalos da policía por arriba, e tanto que estaba animándose en botarlle moita atención á rúa, basicamente. Os xogadores estaban empapados desa enerxía, xa nos envalentonaban, non? A animar, tanto na previa como durante no mesmo partido. Presencia de todos os rincones do país, peñas, pois, os fora de xogo, Blaucel, os de Morriña, os do País Vasco, que agora mesmo non me sae o nome, pero vamos, todas as grandes peñas estaban aí, mesmo Miguel Quintana estaba onde estaba eu, aí na grada. Miguel Quintana con Andrés Valls, que é un dos grandes celtistas do periodismo español de hoxe.
Sí, sí, exactamente, vamos, que ninguén quería perderse esta festa ao fútbol, polo que dicías ti, sí, tamén moi ben o Getafe, ás veces o normal parece extraordinario, o que debería ser a norma, máis ben, portáronse de 10, tanto a afición como o presidente tamén é listo en tema de negocios, sabe que lle convén, pero aínda que non se xogase nada, moi bo sexto, poder ir coa equipación do Celta, poder estar sen preocupación ningunha na rúa, celebrando o partido do teu equipo. Eu creo que, de feito, as figuras oficiais reais deben ser de máis de 4.000, 5.000, porque de verdade que a metade do estadio era o Celta. O sea, eu estaba no fondo norte, baixo, pegado á grada visitante, pero case chegaban os celtistas ata prácticamente a metade do estadio. A celebración é que quedamos aí ata que nos botou seguridade porque xa non quedaba ninguén sobre o céspede, vamos, estaba Marian abrazado a Claudio, Claudio abrazado aí a Mingueza, todos con todos, Gudel, non sei, moitísimas imaxes por recordo, a verdade é que é espectacular, broche de ouro pa tempada completamente, eu é que non lle cambiaría nada, e o que dicían polo chat aquí, quen podía ser senón Iago Aspas que fose o que marcase o derradeiro gol para certificar esta clasificación europea. E, de feito, foi el mesmo quen deu a asistencia no primeiro, creo. O sea, que vai cumprir o seu soño. Alfon e máis el creo que... Sí, ao final vai cumprir o seu soño, é o seu último ano de contrato, este 2025-2026, e se ao final non renova de novo, pois vai terminar por todo alto. Oxalá levantando metal, pero senón, el vai estar contentísimo cada minuto que pase no céspede, xogando por Europa en todas as competicións, vamos, non o poño en dúbida, porque baixo Claudio, notase que recuperou a pasión que perdera con Benítez, que case pensaba en retirarse, dende logo. Sí, iso de que Aspas tivese tanta presenza neste partido en particular, Jorge, eu penso que nos manuais de literatura, agora cando se quera explicar o que é a xustiza poética, pois nada de utilizar os clásicos da literatura latina e grega, hai que poñer aí unha foto de Iago Aspas e este partido en particular, non? Sí. Este partido foi un exemplo diso e penso que, bueno, quedaron... Hai 2 ou 3 fotos que xa vin por aí que van ser, vamos, obxecto de pósters e de feito, mira, se estaba a falar nunha desas arroutadas do noso alcalde de facer unha estatua de Iago Aspas en Balaídos, ¿no? Como xa se tivera falado no seu día de estatuas para Mostoboi e para outra xente. Hai un par de fotos que, bueno, eu penso que serían unha escultura bastante clara, ¿no? Pero sí, realmente penso que foi, sen dúbida, un dos protagonistas do partido do outro día. Primeiro porque, bueno, penso que non son... a mí non me sorprendeu que saíse de partida porque era un partido para ter un 11 con moita máis experiencia, pero cando todos pensábamos que o mellor xa estaba e que podía, pois, voltar o banco, como é unha cousa que pasa, bueno, que tivo pasado, non, en moitos partidos este ano, e todos andábamos falando de, bueno, como poden ser os cambios, pois nese momento, pois dun xeito penso que é sorprendente, porque, bueno, amosou saber moito máis, no, do que pasaba no partido. Claudio deixou a Iago no campo e realmente esa extraña poética do fútbol pues, nos proporcionou ese momento, no? Tamén, quero dicir, Iago quedou no campo, entraron Williot e Durán e foi precisamente Williot o que serveu, no? Esa entrada, como moitas veces tamén fixo este ano, no? Gañar velocidade por unha banda, centrar, e realmente, claro, eu penso que todos vimos cando a cámara xa enfocaba que non había ninguén e chegaba prácticamente con esa velocidade, esa forza só, penso que todos xa cantamos o gol antes de que entrase, no? Non somente foi o feito do gol, de que o marcara ele, senón como se marcou, no? Como chegou, en que momento, con que forza,
realmente sí que foi un dos momentos que vai quedar. Eu penso que vai quedar no imaginario celeste de cara ao futuro, un deses momentos de lenda, ¿no? Que tamén, por como lle chega, ¿no?, a él neste ano, penso que foi realmente, sí, un exemplo fermoso de xustiza poética con él, ¿no? Como se viviu ese gol no estadio, Martín? Porque, ademais, penso que o gol marcouse na portería onde estaba a meirande parte da afección celeste, non? É que eche dicir, non podo facer un análise técnico-táctica porque, bueno, a miña condición era que era e ainda por riba estaba detrás da portería, estábamos cantándolle aí a Soria, déjate, Soria, déjate. Entrou o balón na portería, pero caíuse todo o estadio, vamos, estábamos todos abrazados, chorando, moitos e moitas, casi caio ao céspede. Bueno, teño unha especie de foso entre o estadio, para os que non o sepan, onde están os de seguridade, non, sentados aí nas butacas e tal, creo que hai algún que case caiu no foso, vamos. Non hai cocodrilos, pero cuidado. E nada, que basicamente a xogada non a seguiu moito, pero que a celebración evidentemente foi unha barbaridade, porque xa sabes que aínda que che empate, seguro que entras en Europa aínda. De feito, nin Osasuna nin Rayo chegaron a gañar ao final, que quedaba pouco tempo que ian rillar ata o final. Que xa despois do pinchazo de Rayo non iba a pasar outra vez o mesmo. Eu confiaba xa dende o 1-0, a verdade, que se remontaría, a situación era que era, xa comentaba, creo, a última vez, creo que nos match ball melloramos moito con Claudio, é dicir, cando xogamos contra o Mallorca, gañamos 2-0, pareceme, 0-2, que era un partido crucial para clasificarnos en Europa. Cando xogábamos contra o Sevilla cun menos, cunha expulsión un pouco daquela maneira, volvemos gañar. Esta terceira vez tamén, quero dicir, nos momentos críticos, bastante de fiar este equipo, creo eu. Non dá o brazo a torcer, na miña opinión. Para o sobe que o equipo, a verdade que ten moitísimo mérito. Non sei se tedes algunha pregunta ou algunha curiosidade de Xetafe que preguntarlle a Martín, que estivo ali en persoa, e, por suposto, quen non teña visto os vídeos que grabou, pois están na canle do Bar Celeste, como xa Yo creo dixen. que una de las cosas más impresionantes es lo que acaba de decir Martín, o sea, la capacidad de este equipo de no ponerse nervioso, con lo joven que es, de la capacidad de seguir jugando igual. Eso es lo que realmente nos ha llevado a Europa, eso es lo que es impresionante, o sea, que este equipo, que tiene una media bajísima de edad, sea capaz de seguir igual y creyendo en lo mismo. Entonces, claro, eso es con lo que me quedo. Realmente es lo que me alucina y lo que todavía no asimilo del todo, que hayamos conseguido este año de esa manera, ¿no? O sea, que para mí eso es la base del éxito. Sí, que unha barbaridade. Sí, No, tengo unha pregunta tamén para Martín, pero Marta, dale. Dalle, así fago. Dalle. Non, eu ia preguntarche se quedaron asentos no Coliseum en Getafe, porque si vamos a ver na celebración en Praza América, algún levantando, erguendo o asento. Eu coincidín con chaval que collera pusémonos a tocar co asento. Eu, de feito, creo que saquei un do sitio ao subirme. Claro, que non se veía nada. Facía falta subirse encima, porque os da primeira fila poñanse de pé, entón os da segunda igual, os da terceira onde estaba eu, pois igual, e todas, e quedaron a metade rotos. Espero que non sexa como para prohibirnos entrada no próximo partido, pero... Espero que non, porque gastamos en entradas, espero que non. Bueno, eu creo que están repoñendo stock aínda de cerveza aí en todo o barrio, entón o ingreso económico repercutirá ben no barrio. Sí. Unha mágoa que xa repartiremos os que quitamos de gol, porque podíamos telos mandado agora para reparar. Que tamén son algúns. Un poquinho máis cariño, pero sí. Pregunta por aquí, Chema, se foi difícil chegar ao campo, porque el di que se perdeu varias veces pola autopista a vez anterior que estivo no estadio. É que claro, eu non fun en coche, senón que parei cerca Renfe, co cercanías, co tren, deixoume aí en 15 minutos poñíame, pero basicamente éramos tantos que facíamos procesión.
non había maneira de perderse. Se fose pola miña conta ese Maps ese nada, pode ser. Porque tampouco destaca tantísimo o Coliseo, a verdade. En comparación con, non sei, un Camp Nou ou algo dese estilo. Claro, efectivamente. En canto ao partido, bueno, non sei se pensaba que Marta tiña algo que quería decir, efectivamente. No, eu primeiro falar con Martín, que te teño moita envidia porque eu non conseguín as entradas. Eu entrei na páxina, dixen, vou pensar. Demorei, non sei, 40 minutos, voltei a entrar e xa non había ningún. É que foi un pouco horror, De feito, eu tive sorte que me pillou un colega porque eu estaba intentando entrar na web do Getafe, pero estaba no tren, entón era túnel. Era imposible. Pillaron má de milagre. Cando volvín a entrar, case non... Eu quería pensar para onde compraba, porque tiña que comprar 3. Entón, claro, a economía, pois xa que... claro, aí xa... no tempo que fun pensar, aquí hace 40 euros, aquí non sei que, aquí nada, acabaron. Aí xa nada. Non te preocupes, Marta, que ao próximo... xa somos o Eurocelta oficialmente, iremos ao próximo... Getafe. Sí, hai que ir. E dicir tamén que a min agora o Getafe me cae mellor do que non sei, por como se portaron. Pero que nos caía mal era Bordalás, non o Getafe. Ya, bueno, igual. Era máis o estilo de xogo. Me caía moi ben, non sei, en xeral, non sei. Será por Bordalás, pero non me caía moi ben. E agora xa como me cae mellor. E con eso estou moi tranquilo, porque como vai para un equipo que tamén me caeu moi mal sempre, pois xa non teño problema, porque me sigue a caer. Para onde vai, Bordalás? Para o Sevilla. ¿Sí? Mira. Para tentar sacar o Sevilla da situación tan difícil na que se atopan estes. Lo del Sevilla é increíble. Pobre Alfon. Eu non vexo a Alfon nun esquema de Bordalás. Pero que xa están falando que Alfon non vai pasar polo Sevilla, que o Sevilla vai vendelo directamente a outro equipo. O Celta, o que vai ser? O Celta, por exemplo. Lo del Sevilla es una pérdida de identidad completa de su estilo. Es decir, lleva años y meses. El problema de Sevilla ya es otro. Pero es un problema de no saber quién eres, porque lleva meses y casi años fichando entrenadores, cada uno de su padre y de su madre. Pero que el problema vende arriba. Sí, pero es igual. O sea, no tienes a una persona que sepa más o menos un estilo, porque fichan un entrenador de un estilo de juego y se van al otro extremo a otro entrenador y así llevan dando bandazos meses y meses. Yo me acuerdo del Sevilla grande europeo de hace no mucho tiempo con un estilo perfectamente definido de fútbol que lo han perdido completamente y siguen dando bandazos y Bordalás es otro bandazo. O sea, no le auguro ningún éxito al Sevilla en este momento. Quereme soar iso de ter un adestrador por tempada, non sei que equipo. Sí, penso que vai de Celeste, sí, ia de Celeste, efectivamente. É o que ia dicir. Imos romper a maldición, Claudio. Sí, por suposto. Que sexa un cholo, por favor, que sexa un cholo. Non sei se Jorge quería decir algunha cousa antes e quedou cortado ou non. Non. Eu quería dicir que aínda que o vin pola televisión, bueno, como todos vos, menos Martín, o sea, que había tanta xente de Vigo que só se escoitaba a xente de Vigo berrar o tempo todo. A Rianxeira, a Oliveira, o sea, todas as cancións só se escoitaba a xente de Vigo. Me pareceu, xa que antes comentabas o tema do foso, non sei se nun par de planos que sacaron había hasta os gardas de seguridade que estaban animando. O tiño enfrente estaba partíndose o cubo, básicamente. O que liamos aí, a verdade. Porque están dicindo invasión. E o tío, o dito parado. Lucía Taboada no seu Instagram, que tamén estaba en Getafe, que la puxo, tamén puxo no seu Instagram un momento. Hai tanta xente de Vigo en Getafe que se afinas a vista, ao final da M30 ves as cíes. Pues sí, era un pouco como aquel partido da Eurocopa en la que penso que non sei se a metade dos habitantes de Islandia estaban no estadio prácticamente, porque Islandia é un país pouco poboado, pero bueno, non é o caso de Vigo nin do celtismo, pero había moitísimo celtista, bueno, daba a sensación, penso que mesmo daba a sensación de que había máis celtistas dos que
realmente había polo volume dos berros, dos cánticos, do xeito en que animaron o equipo de principio a fin. E para falar un pouco do partido, hai que dicir que unha vez máis o Celta case que xogou simplemente unha metade, non? Porque na primeira metade as cousas non comenzaron ben, pero para min hai dúas cousas que son importantes. Primeiro, que se empatou o partido a xiña, e despois que a segunda parte do Celta foi absolutamente impresionante, de control de balón, de ataques, de opcións, etc. Como podemos... Xa sei que agora o partido xa é o menos importante porque pasaron xa uns cantos días, etc, etc, pero bueno, habrá que falar un pouco do partido. Se hai que analizar un pouco o partido, eu vexo de novo unha remontada. Semella que a remontada é algo ao que o Celta estivo aboado esta tempada. Tiña que ser unha remontada, non podía ser de outro xeito. A Messi, se lembrades xusto outro día falábamos de a ver se non facemos iso de pegarnos un tiro no pé e cagar na e logo ter que ir a rebufo. E foi exactamente o que pasou. Sí, non foi así. Non sei se por qué, que houve aí ese momento que le va pasado tamén varias veces este ano, ¿no? Donde pues, Guaita xoga cos pés un pouco raro e ao final non controla, vai non sei que, é un tiro moi sinxelo que entrou desa maneira e, claro, xa estás ti coa cara de, joder, xa temos que estar cara arriba, ¿no? Pero precisamente, bueno, as cousas que se fan ben tamén con esas circunstancias noutros partidos tamén se fixeron ben neste partido. Eu penso que, como di Antón, unha das claves estivo nese fantástico empate que non chegou demasiado tarde e que realmente, claro, foi unha gran, non sei, un momento que acabou marcando, ademais, na forma na que se marcou, non? Xa empezábamos a chuchar bastante e realmente chegou ese momento onde pues, Borja tivo esa tripla sobresaínte, ¿no? Porque foi un boísimo desmarque, un fenomenal control, unha magistral definición e realmente penso que aí estivo a clave do partido anímicamente, sobre todo. En ese momento que se empatou, xa ninguén estaba a mirar o que pasaba noutros campos. Creo que aí xa o xogo mudou por completo e logo o que te dís, a segunda parte foi realmente moi boa. Foi unha das mellores segundas metades que tivemos neste ano, tamén porque estábamos, claro, hiper ultra motivados, pero se xogou fantásticamente ben, fantásticamente ben. E Jorge, unha pregunta. Non crees que tamén é moi poético o feito de que o último partido da tempada esa outra remontada con Giraldez ao mando? A Giraldada, é a Giraldada. Sí, falamos moito de novena, décima remontada na tempada. Que realmente penso que é unha, bueno, falamos sempre que xa que foi moi difícil acertar cunha alineación este ano porque é unha alineación pues, moi cambiante que tamén forma parte dese sistema que todos pensamos que Claudio tiña, ¿no? De ter enchufados prácticamente a todo o mundo e así saíse quen saíse, pois a cousa funcionaba. Es que se ti falas desas 9 ou 10 remontadas que tivemos, se a iso engades os 4, 5, 6 partidos que o normal tivera sido unha victoria por como xogamos, que non acadamos puntos, claro, que estábamos a falar dun Z que o mellor, o máis normal, con este xogo desplegado, era haber o mellor rematado en cuarta posición, quinta posición, e que con ese número de puntos e todo, pues, saindo dese xogo, non? Penso que sí, que de feito estaba escrito, non? Que non ia a ser un partido dun 0-3, 0-4, senón que esas remontadas, además remontadas como teñen que ser, non? Cometes un erro e un gol que prácticamente regalas, porque realmente foi un agasallo noso, prácticamente penso que o tiro foi un bo tiro, pero tampouco foi excesivamente fantástico, que entrou porque non había moito esforzo que facer, pero logo sí, claro, esa sensación de remontada penso que nos deu un mellor sabor de boca porque conseguimos facer ese partido, ese resultado, esa remontada. Sí. Totalmente.
pedíamos máis Borja e máis Aspas no partido fronte ao Raio, precisamente Borja e Aspas foron todos os xogadores que fixeron un partido impresionante e bueno, esa definición de Borja no empate case que foi como a un chip de golf, non aí, cos 3 dedos, case que é imposible parar iso, non? Co exterior, algo realmente impresionante. Exterior que parece que non ten forza ninguna, pero que ves que entra o balón con un tiro, é un detalle de calidade realmente fantástico. Unha cousa para falar de algo que vai máis aló do partido, que non sei se tedes algunha idea de por que é isto, pero se vemos as estatísticas do Celta esta tempada, partidos gañados, empatados e perdidos, 16 gañados, 7 empatados e 15 perdidos. Prácticamente os mesmos gañados que perdidos, pero unha porcentaxe bastante pequena de empates. Sí, porque el estilo que di isto, Fernando, todos os demais, que di iso do estilo de Claro, pero mira, por exemplo, nestes últimos 4 partidos dos que falamos, ¿no? 12 puntos en xogo e todos falábamos de gañar un par, empatar un, e ao final foi con esa estadística. 3 gañados, un perdido. É que prácticamente reduce moito do xogo, non? A ver, el estilo de Claudio invita a eso, o sea, que haya pocos empates, es un estilo de riesgo, él lo reconoce, hace poco dice, es un estilo que nos va a costar goles en contra, pero insistimos en él porque al final el balance es positivo y ahí a las pruebas me remito. Entonces, bueno, es normal que se empate poco y evidentemente el año que viene habrá que corregir cosas, pero evidentemente las estadísticas van a ir por ahí. Entonces, bueno, Claudio es, digamos, no renuncia a ese estilo y lo que va a provocar es eso. Evidentemente hay que mejorar. El tema de Guaita, por ejemplo, es verdad que se comete un error. De hecho, ya no es el error en el pase final que le da el del Getafe. El error yo creo que empieza antes. Es decir, Guaita comete el error cuando da un pase en corto al defensa. No sé quién en este caso. Es Marcos. Ese es el primer fallo. Claro, ese es el primer fallo. Eso me parece más grave que luego saque un balón a 30 metros y la coja el del Getafe, como la podía haber cogido uno del centro. El primer error es ese. Es decir, encierra demasiado al equipo ahí Guaita y luego pues viene ese error, ¿no? Pero en todo caso... este es un equipo que está mentalizado para salir de cualquier bache y de ahí las remontadas, ¿no? Entonces yo creo que el estilo de Claudio invita a eso, poco empate y partidos con muchos goles y pocas veces portería cero. Entonces, bueno, a mí no me importa la estadística de la portería cero si al final nos van a dar puntos. Es decir, yo soy pro Cruyff en ese sentido, ¿no? Es decir, prefiero ganar 4-2, 5-3, me da igual que el equipo rival me meta 2-3 goles, ¿no? Entonces yo ahí no tengo nada que objetar. Ademais, como espectadora, ao final, eu non sei os demais, pero eu non hai cousa que me guste máis que ver goles, ver un partido que remata 0-0, 1-0, chorando, o balón entra ao final do partido, é a cousa máis aburrida que te... Exactamente. Sí, recórdame tempos de Benítez. Exactamente como gañou o Tottenham a UEFA League, ¿no? Con un gol que entrou aí de mala maneira, cun partido dos máis horribles e nefastos que eu teño visto. Hasta el gol foi horrible. O sea, es que o gañar todos os partidos como ese Barça Atleti 4-4. Eses resultados que xa non existen. Sí. E eses son os partidos que disfrutas. Entón, eu totalmente de acordo co que di Fer. Creo que o estilo de Claudio decántase por evitar esas medias tintas ao final apostas todo a gañar o partido e podes ir moi ben ou podes ir non tan ben, pero demostra moitísima personalidade que o que viñamos reclamando tamén os afeccionados. Un apunte pequeniño o que dicía Fer sobre Guaita é que ese erro no pase inicial a Marcos Alonso, eu penso que eu fui defensora de Guaita en moitísimas ocasións, pero sí que é algo que fai repetidamente en multitude de partidos e que é un erro que eu penso que para un porteiro tan veterán como é Guaita, ás veces
eu cando vexo que, sobre todo cando non está ben posicionado na portería, eu a tope con que saíamos co balón xogado dende atrás, que non apostemos por patadón a seguir. Sí, pero es que ás veces non se pode. A veces ten que botar un patadón. E aínda que se poda, é que non sei se é cousa miña solo, pero hai veces na que hai unha xogada a balón parado na que sacamos da nosa portería, en vez de ir Guaita e sacamos dun lateral, en vez de Guaita dicirlle a un dos defensas que saquen eles o balón, vai el esquinado ali, case no córner, a sacar esa... Y se expone a que y se expone a fallar e bota a correr cara a portería para non ten ningún sentido, pareceme algo de sentido común, xa non de estilo de xogo ni, pero bueno. Claro, pero eu penso que iso ten tamén bastante que ver con algúns erros que teñen ou tendencias que teñen algúns defensas e porteiros neste fútbol moderno. Agora que o balón non se pode dende xa hai moitísimos anos pasar o porteiro que o recolle coas mans como corría nos anos 80, pois querer saer co balón xogado e tocado dende atrás en troques de, en algunhas ocasións, pois pegar un patadón para arriba, que é o que hai que facer nalgúns casos para simplemente desatascar, etcétera. Cando se insiste en tocar, cando non sempre é preciso, pois é mellor rifar un balón que perder un balón na túa propia zona de 3/4, non? Está claro tamén que nestes tempos modernos, como ti dis, cada vez é máis importante que os porteros teñan un xogo de pés potente. E os mellores porteros de hoxe en día, se pensamos xa nos de aquí, pero se pensamos un portero tipo Alisson Becker ou unha cousa así, é xente que move moi ben os pés. Se ti faz ese tipo de xogo e tes ese recurso, que ás veces, pois, como decides, non se pode empregar sempre, porque depende da posición da xente no campo, e ás veces é moito mellor pois, soltar un saque en longo, pois, porque hai que facelo. Se queredes sair desa maneira, hai que ter xente que sepa facer iso, que sepa mover o xogo cos pés, non? E Guaita non é precisamente unha persoa que teña esa especialidade. Por eso que decides, non? A veces é unha cousa como moi de costume, non? De ir paseando dun lado a outro dos exteriores da portería e deixar moitas veces descuberta a túa propia zona que tens que defender, non? Recordemos que o gol foi ao comezo do partido, cos xogadores de Xetafe empleando unha presión alta, sendo férreos, indo ben ao choque, non... O que dicíades, é algo moi situacional, aínda que lle guste a Claudio ir co balón xogado dende a portería, é que hai situacións nan que é moito risco para unha recompensa moi nimia, non? É o que pasou. Alguén dicía polo chat que dende detrás da portería se veía que o pase non era ese a Marcos, efectivamente. É que o erro gordo foi aí, dende o comezo da xogada. Es que compromete a Marcos de unha maneira innecesaria, realmente. O sea, es que no hay ningún sentido. Tiene un defensa a la derecha, además, que lo puede hacer antes. O sea, creo que Guaita retiene demasiados segundos el balón en esa jugada, Guaita. Tiene que soltarlo antes y con más fuerza, evidentemente. No, le da un pase, además, muy mal dado. O sea, con muy poca fuerza. Por iso tamén penso que Marcos logo chega tarde. Pero sobre todo, todos estaban marcados. Claro. Sí. Claro, todos estaban marcados ao redor. Entón, claro, ao final, acaba botando un balón 30 metros e cae nun do Xetafe, que todo fai mal, a verdade. No, eu penso que a chave un pouco que dicía Jorge, que o xogo de pés de Guaita non é un porteiro famoso por ser habilidoso no regate ou no toque de balón cos pés, e creo que ás veces comete erros que veñen dados porque non é o seu forte, non é o seu punto, xa o coñecemos, e debería abusar un pouquiño menos, aínda que non vai co estilo de xogo do noso equipo, debería abusar un pouquiño menos de arriscar tanto cando non ten esa seguridade que teñen outros porteiros. Estou seguro de que o porteiro ou porteiros que traíamos en verán responderán a un perfil máis así de xogo de pés, tal. Espero que sen deixar de lado o ser bo parando, que eso xa se dá por feito. Espero que sen dar sustos como dan algúns porteiros, non sei, para os que sigades un pouco fútbol feminino, a porteira da selección española, Cata Coll, e a porteira do Barcelona,
moi habilidosa cos pés, pero eu sufro verdadeiros infartos cada vez que arrisca coa última xogadora do equipo contrario. Así que espero que o porteiro que veña, si non esqueza, como di Martín, a parte do xogo de mans e da destreza na portería, pero pouco nos dé demasiado susto. De todas maneras, el error de Guaita, en este caso, que acaba el balón a 30 metros o no sé cuántos metros del portero, es subsanable. Es decir, no es un error como yo he visto esta liga, de un portero que va a despejar y se encuentra con un delantero al lado, a medio metro, y le mete el gol. Porque esto lo he visto yo en las últimas jornadas, creo que en el campo del Villarreal, creo que ha pasado con la Real Sociedad y en otros. Es decir, es un error, evidentemente, pero es subsanable en la propia jugada. Lo que pasa es que el Celta no es capaz, pero es subsanable. El Getafe da 2 o 3 pases, hace una pequeña jugada que también tiene su mérito y se mete un gol, ¿no? Es decir, no es un error, pero los he visto más garrafales de los porteros. Sí. Penso que tiña uns segundos máis de tempo para sacar ese balón. Non había falta de lanzalo sin ver. Obviamente, o lanza sin ver, ¿no? Tiña 2 3 segundos. Non había ninguén facendo presión moi alta como para que se vise forzado a dar un pelotazo, ¿no? Sí, a mí recordéme moito a típica xogada do fútbol americano dunha intercepción que remata en touchdown, porque, claro, a defensa queda totalmente pois descolocada, sen saber exactamente que facer, e, bueno, a definición non estivo mal tampouco no caso do Xetafe, pero sí é certo que o Celta tivo moitísimo máis o balón do que o Xetafe neste partido. Pero máis importante que iso, porque eu vin unha das estatísticas en algún momento que dicía 62% de posesión do Celta. E sempre dicimos que a posesión tamén depende un pouco do que se faga co balón. En este partido sí que houbo moitísimo máis dinamismo, moitos máis desmarques pola banda, moitos máis centros. E se vemos, por exemplo, a xogada do 1-2 definitivo, pois todo moi ben feito por parte de Beltrán, por parte de Billiot, que centra exactamente o corazón da área, e despois Iago Aspas, pois, por suposto, remata dun xeito excepcional. Iso era un pouco que se pedía neste partido en comparación co partido do Rayo Vallecano. Máis dinamismo, máis mover o balón, máis desmarques e un ataque máis incisivo. E penso que iso foi exactamente o que fixo o Celta, que tivo, bueno, ocasións para marcar máis goles ca dous, non? Sí, parece que Giraldez no minuto houve varias pausas de hidratación, non? Dou por feito que eran de hidratación e que dende a grada non sabían, en plan, íanse ao lateral, tal. No, houve unha na primeira metade e outro na segunda. Sí, pues nada, segunda parece ser que Claudio lles dixo aos xogadores, hai que seguir buscando, balóns filtrados. E puxeron un micrófono, se escutou todo, sí. Sí, é que exactamente calcou a xogada do gol, calcou el no speech. Exacto, sí. El dicía que Aspas é un dos elixidos que acaban marcando a diferencia, ¿no? Nestes momentos, pero Claudio pode que tamén sexa un deses elixidos, porque a súa lectura no campo acertou completamente a quiniela, a verdade, insistiu, doulle resultado, porque había xente que dicía na grada, bueno, Aspas que saia xa, no minuto 60 notábaselle xa un pouco canso e tal, pero ao final un par de coletazos e resolveu el o partido. Esas pausas de hidratación, por certo, só dicir que arranxan o problema de que o fútbol non teña tempos mortos, non? Porque sí que é unha oportunidade de que os xogadores se reúnan co adestrador e haxa algunhas palabras de diferente tipo, que xeralmente o fútbol non é un deporte que permite iso, porque non hai tempos mortos como no balonmán ou o baloncesto, non? Ou o fútbol americano, bueno, máis ou menos. Pero neste caso funcionou ben porque mesmo puidemos escoitar esas verbas. Claro, é que agora ese ano que se pode, no? Que colocan un micro, entón os equipos que deixan, porque non todos deixan, podes escoitar o que di o míster, non? En este caso se escoitou a de Claudio foi un calco do gol. El dixo, vai a entrar, tedes que filtrar balóns, non, ata o fondo e aí centrar. A primeira que tiveron o fixeron e gol. Yo realmente coñezo poucos entrenadores que xa non somente neste caso, non, senón cando falan nas rodas de prensa, por exemplo, ou nas entrevistas cando lle preguntan algo ao remate do partido, é un dos poucos adestradores que sempre fala de
de fútbol, que sempre fala de táctica, de xogadas, de como ve o xogo, de o que se fixo mal, o que se fixo ben, pero sempre co coñecemento amplísimo táctico e dos xogadores. Eu non teño visto tantos adestradores que fagan iso, sobre todo dun xeito tan natural e sinceramente comprensible para todo o mundo. O sea, que non é que lle dea unha reviravolta rara ás estrategias, senón que fala precisamente coa lógica, ¿no? de que o que quere facer. A mí eso encántame realmente. Porque... Sí, son frases muy concretas y los demás entrenadores hablan con frases pues hechas de toda la vida y él no. O sea, y eso, él es diferente en eso. Preguntábamos outro día que él é un bo comunicador. Sí, claro, es periodismo, creo que é periodista sacou o grao, non sei se exerceu despois, pero pareceme que ten estudos en periodismo. Sí, é periodista, sí. Sí, e iso realmente é importante. Ten dúas carreiras, periodismo e INEF, as dúas. O da comunicación é importante, ente logo, para poder levar adiante un grupo, moito máis incluso que esas rotacións, non? Supoño que as rotacións teñen a súa importancia, evidentemente, futbolística e psicolóxica, pero tamén ese traballo de comunicación que probablemente coa axuda da psicóloga tamén fai Xiraldes dende o seu posto de adestrador, penso que é algo importante. E preguntábamos o sábado pola noite, xusto despois do partido, só uns minutos despois do partido, a Susi e a Marta en quen pensaban elas cando estaban a celebrar este éxito do Celta. Agora pregunto os demais, a Jorge, a Martín e a Fernando. Cando celebrabades esta vitoria, que persoas ou que cousas pasaban polas vosas testas? Yo lo tengo claro, nadie va a hablar. Eu sí tamén dime cando. E ti, Jorge? Quen vai primeiro? É que penso que pensábamos en moita xente ao mesmo tempo, non? Eu teño a experiencia de ter vista aquela semifinal contra o Manchester co meu sobriño cando era pequeno, e o meu sobriño cumpriu 18 anos o outro día, o que Susi coñece, por certo. Sí. E claro, dices tú que eras un neno moi pequeñín e agora, pois 18 anos, non? Os meus fillos, que tamén eran pequenos, un deles non estaba aínda, non había nacido aínda, non? Entón, bueno, pensas en esa xente que pode xa coñecer outra cousa e tamén, pois, pensas na xente que está ao teu carón que é maior e polo que sexa, pois xa non está en condicións ao 100% de poder seguir estas cousas con toda a emoción que require, e tamén, pois, tes esa... Eu penso que a xente da miña idade agora mesmo estamos nese medio, non? Temos moita xente por debaixo e alguna xente por riba, e tes que andar, pois, cuidando de ambos os dous, e tes sempre momentos de recordo, lembranza para os dous extractos, non? No que estás ti colocado agora. Sí, eu un pouco nesa liña. Pensei no meu pai que houvese gozado moitísimo deste Claudio Celta. E bueno, nos máis novos da familia, os meus curmáns, quero levarlos por aí a Europa adiante se podemos algún partido, toda a xente que coñeces xa sexa polo Celta ou que é un lugar de conexión, de unión con esas persoas, non sei, é o bonito do sentimento do fútbol, non? Que vai máis aló do propio deporte. Mesmo pensei nunha curmá, parece que estamos no bombo do Poznan e teño aí familia e a ver se poder de visita. Ao final, o clasificarse en Europa tamén serve como excusa para ver un pouco o mundo, non? Yo claramente pensé en mi padre, o sea, sin ninguna duda. Soy celtista por él, empecé a ir a Balaidos con él, agachaba la cabeza para que pasara gratis hasta que tuve, no sé, no digo 15 años, pero casi, o sea, apuró lo máximo para no pagar un duro porque entrara yo en el campo. Y evidentemente, bueno, tuvimos la suerte de vivir Europa con él, pero ahora, bueno, alucinaría, claro, estaría feliz. Entonces, claramente en él, ¿no? Así que, bueno, el recuerdo
sin duda, para él. Ya digo, soy celtista por él y él me inculcó el celtismo en vena y aí estamos, herdeiros dunha paixón. Pois sí, diso quería falar bueno, tamén ter en conta o que di Martín, que pro Celta, máis aló da cuestión económica, que tamén é importante, a cuestión de prestixio de entrar en Europa e de entrar na Europa League, pois evidentemente é algo importantísimo, pero eu non lle facía ascos tampouco a Conference League, que era outra opción. Pero claro, ver o Celta de volta 8 anos despois na Europa League, tendo a posibilidade dende aquí tamén de seguir os partidos, pois vai ser un ano interesante no que imos penso eu disfrutar moitísimo. E sei que a semana que ven imos falar máis disto, pero gustaríame preguntarvos tamén se tivesedes que falar, pois non sei, coa directiva do Real Club Celta, con Marián Mouriño, con Garcés, con todos estes que toman as decisións, que cousas lles diríades, sobre todo, que o que pensades que precisa o Celta para, bueno, encarar 3 competiciones a tempada que ven, porque realmente... Que susto, pensé que empezamos a semana que viene, entón. Falaremos diso, pero pero quería simplemente unha pregunta rápida de que o primeiro que pasa pola vosa cabeza do que agora o Celta precisa. Non un análise sesuda, xa falaremos diso a semana que ven, pero cal sería a primeira cousa agora que o Celta está en Europa, para a volta a Europa, que pensades que o Celta precisa, bueno, para encarar Europa con solvencia? Portería. Eu digo portería, pero que levo pensando, non, o sea, portería se pode ser traer 2 porteiros. Non sei se é opinión popular ou impopular, pero porteros de garantía. Non sei, se queren traer 2, un que se xa máis contrastado e outro máis novo, de potencial, ou que non fale castelán, porque Claudio parece que lle mola máis os xogadores que o falan, ¿no? Que se vaya integrando toda a vaina, pero eu creo que necesitamos unha portería de garantías. Creo que no resto de áreas estamos bastante ben cubertos e que coa política de Claudio de rotacións e de contar coa canteira, coa extensión da plantilla non estou tan preocupada, a verdade. Por exemplo, Sotelo ou Damián, que non xogaron tanto esta tempada, van ter partidos a esgalla, tendo 3 partidos a semana e que van xogar todos, seguro. Eu estou de acordo co da portería, estou de acordo co que di Martín, pero máis aló de nomes individuais, eu creo que o que se precisa é continuidade, protexer este proxecto, non tocar demasiadas cousas, non tocar o que funciona, para que cambiar o que funciona cando... Entón, non perder isto que se creou, que foi moi difícil, todo isto que creamos un poquinho entre todos, non perdelo. A mí é un poquinho que máis medo me dá. A mí non me importa tanto nomes propios de xogadores que se traian, que podan marchar, que podan sair, entrar, pero sobre todo que non perdamos esta ilusión, que non perdamos a personalidade no campo e que confiemos no que plantexa Claudio, porque creo que gañou a pulso a confianza de absolutamente todos. Que demostrou que o que él tiña na cabeza foi quen de trasladalo ao campo co que tiña, porque tampouco lle deron moitas máis armas que as que xa tiña, el xogou co que xa sabía, que era con ese coñecemento tan profundo que tiña da nosa canteira. El sabía que eses rapaces eran quen de levarnos ata onde chegamos, que é moito máis lonxe do que ninguén agardaba ao inicio da temporada. Eso creo que é fundamental. Perdón. No, perdón, como falabas tamén ti, máis que nomes ou cuestións concretas, creo que falamos moitas veces ao longo deste ano da comparativa co outro momento no que fuimos a Europa, non? Creo que todos estamos de acordo en que a idea fundamental que falamos moito é a aposta polo proxecto. Ti tes os mimbres que tes, e tes un proxecto que se armou desta maneira cunha persoa que ten as ideas moi claras, moi nova, pero que ten experiencia, un entrenador que debuta en primeira división e que consigue debutar desta maneira, ten as ideas moi claras, sabe moi ben que facer,
e agora o que toca é que esa directiva que é distinta e esa xente que é outra escoita a esa xente, escoita ese proxecto e do mesmo xeito que escoitaron cando foi o momento de vale que chegou en plan pois non nos queda outra que facemos, pero, bueno, eso unha vez que xa estivo aí, que demostrou este ano o moito que se pode facer, penso que o momento é ese, apostar polo proxecto e creer no proxecto. Penso que se creemos no proxecto, Europa non é tan complexo, non somos a idea esta de que, bueno, imos xogar e o mellor nos pasa como Xirona, non sei que, non. Hai que apostar un pouco polo proxecto, por manter o que hai, manter a estrutura, e penso que non é unha competición que nos vaya a molestar se mantemos ao mesmo tempo a filosofía. E penso que esa idea de xogo que ten el, ¿no? de ter enchufados a todo o mundo, é o que decía antes Martín, ¿no? Se é importante rotacións na Liga, cando máis que non tes que xogar 2 ou 3 competicións. Por eso é importante que todo o mundo este enchufado, que se crea no proxecto, ter xente suficiente en todas as posicións e ter xente de garantías. Penso que no único lugar onde temos problemas, ¿no? Que esa portería para mí é fundamental, pero sobre todo que a directiva, por primeira vez neste tempo, crea no proxecto, ¿no? E claro, xa non falamos de comparar pois a reacción, vale, que son xeracións diferentes, pero toda a forma que ten a presidenta de involucrarse, de formar parte xa non da celebración, sino de outros tipos de cousas para enganchar a xente, para volver a creer nesa idea dun Celta como entidade na que todo o mundo se senta acollido e tamén que o fútbol este aí, que non se fale de cidades deportivas todo o tempo e de investimento de diñeiro, sino que tamén se fale de fútbol e de xogo e de apaixonarse por ese deporte, penso que é fundamental, ¿no? Que se cree no proxecto, a cousa pode sair ben, pero tal iso, creer no proxecto e demostrar que se cree no proxecto. Por iso nestes 2-3 meses que temos agora vai ser fundamental para saber se se cree no proxecto ou non. Para ver a tranquilidade do ano que ven, penso que estes 2 meses van ser cruciais para aí. Marta? Penso que Marta quería dicir algo antes. Bueno, eu quería dicir portería tamén, como a todos, e Borja. Para mí, Borja ten que seguir intentar negociar co Betis, porque el quere quedar aquí, e que o Betis o deixe baratiño e firmar con el polo menos 3 temporadas ou así. Ni malle gritamos, Marta. Pois de 31, pois para 34, 35. Xa está. E despois, eu non penso que nos vai a pasar como o Girona, porque o problema que tivo o Girona é que o Girona lle ficharon a medio equipo, no verán pasado. Claro, vendeu todo. Vendeu todo. Aquí non vai, penso eu que non vai acontecer o mesmo, porque ao final a maioría son rapaces da casa que penso que polo menos por enquanto queren quedar, non? Entón aí imagino que non. E despois tamén penso que a planificación vai ser sinxela, porque penso que Claudio non vai pedir moito, porque el sempre fala, non? Que ao final os mimbres están na canteira. El vai seguir sacando xente da canteira, seguramente o ano que ven. Entón aí pedirá que pois pedirá Borja, supoño, pedirá que quede Moriba, que tamén o que parece que queren todos, non? E penso que un par de porteiros, supoño, ou un porteiro polo menos. E despois xa se verá, é que igual se pode ir tirando co que se ten, non? Mínimamente. Igual traer un medio centro máis, alguén por a esquerda, non sei. Porque se vas a vender a Mingueza, vas ter que traer alguén de banda, non? Supoño. A menos de que saquen alguén do Fortuna. Entón, penso que vai pedir pouco, entón, o Celta xa vai ter que centrar máis nas saídas, porque vai ter que alixerar plantilla, porque van voltar xogadores que probablemente Claudio non queira, como Unai ou como Carles Pérez, non sei, se igual quere reciclar algún, e nada, sobre todo nas saídas, o que me preocupa máis é as saídas, o sea, que non nos xuntemos de novo a 1 de agosto con 32 xogadores. Eso que non pode ser. Ter que buscar sempre cesións de última hora e tal. Aí intentar buscarlle saídas a toda esa xente, non? Que probablemente non teña oco neste equipo agora mesmo.
Marta, se te alegra sabelo, bueno, ao mellor se escoitou dende a televisión, pero se lle gritou a Borja quédate, pero continuamente, todo o partido. A carreira tamén, e hai likes. No, e él dixo que quería quedar. Ao final do partido ata estaba emocionado, tiña os ollos vermelhos cando falaba, dixo, eu quero Eu quedar. En Praza América gritamos, tamén. Sí. Se non fala máis claro é porque é consciente de que non depende dele, evidentemente aí vais a ter que negociar, pero realmente, a ver, a tempada que fixo comparando os últimos momentos no Betis é que non ten nada que ver, é que é unha temporada extraordinaria, é un dos mellores xogadores deste ano, penso que senón o mellor un deles, non? E non podemos entender esta clasificación sen os goles e sen ese traballo de fondo que sempre falamos, que fai as espaldas, as costas da xente, co grupo, incluso xente como Pablo Durán, ¿no? Decía outro día que ele está aprendendo moitísimo, de xente como Borja, tamén está a facer un traballo bueno, o que ten que facer unha persoa con experiencia, ¿no? De tamén intentar sacar o mellor que ten da xente que está perto del, ¿no? Penso que é fundamental apretar nesa negociación. E me dá igual un pouquiño que tamén o Betis vai a xogar Europa, porque penso que no proxecto do Betis, se non encaixou Borja Iglesias, tampouco vai encaixar este ano. Entón, penso que as dúas partes están no mellor dos momentos, claro, salvo que, pois, que era facer outra cosa con él, pero penso que os mimbres para negociar que Borja se quede están en riba da mesa e penso que hai que apostar tamén por iso. E sobre todo porque se vella que Borja é un xogador que quere quedar no Celta. Iso é importante porque moitas veces non depende deles, pero, bueno, unha porcentaxe importante sí que remata por depender deles. E para min, sen ninguna dúbida, Borja demostrou esta tempada estar en moi boa forma, estar moi comprometido co equipo, fixo unha temporada magnífica. Tamén Marcos Alonso, pero, dende logo, Borja, para min, foi unha das incorporacións máis importantes. Se dicía por aquí, polo chat, Rubén Lomba, que había unha nova do podcast Tenías que haber tirado. Sempre digo que ese é un bo título para un podcast, porque é o típico que normalmente se di, tenías que haber tirado, tenías que haberle pegado un patadón para arriba, guaita, ¿no? Pero din que a última hora, segundo Atlántico Diario, é que o Celta ha decidido pagar al RB Leipzig la opción de compra por Ilaix Moriba. Cuesta 6 millones hasta el 15 de junio. El jugador quiere quedarse y se le ofrecerá un contrato largo para compensar su salario. Evidentemente, entrar en rumores cando... bueno, non sei se son rumores ou non, non sei se exactamente o que realmente vai ocorrer ou non, pero evidentemente imos ter moitas novas deste estilo ao longo de todo o verán, de se tal xogador quere quedar, non quere quedar, se asinou, se non asinou, etc. Si empezamos en abril, imagínate. Con los rumores. Pero neste caso, tendo en conta que Moriba foi un xogador que, sobre todo na última parte da tempada, destacou bastante, como veríades vos esa nova? Se fose certo, bueno, que probablemente ou sexa, pero non sabemos. Que pensades? Paga a pena facer ese desembolso por Moriba? Yo, antes de nada, quería contestar a la pregunta que hacías antes sobre las claves para el año que viene. Evidentemente, la línea está marcadísima, o sea, hay que seguir impulsando la cantera, pero, y esto es importante, rodearla bien de fichajes contrastados y con experiencia. Y digo rodearla bien porque vamos a jugar 3 competiciones y yo creo que la directiva del Celta tiene ahora el triple de trabajo que tenía el verano pasado. Y digo el triple porque el verano pasado, a mi juicio, el equipo estaba preparado para una competición y jugó 2. Y ya vimos lo que pasó con la Copa del Rey, lo que luego pagamos en la Liga. Entonces, hay que hacer el triple de trabajo. Y quiero ver yo a esta directiva haciendo ese trabajo, además de los descartes y colocar los descartes, lo que decía Marta. O sea, que el trabajo es bestial. Entonces, esto sí que va a ser una prueba de fuego para la directiva nueva de Marián. Vamos a ver cómo responde, pero el reto está ahí. Sí, aparte tamén contamos, supoño que, a ver, non é o mesmo, pois, facer plans
cun equipo que quedou X como facer plans para un equipo que sabes que vai xogar unha competición europea como é a Europa League, non? Aí tamén contas coa baza de que, pois, o mellor hai xente que se pode rebaixar fichas, que pode, pois, ter certas sensacións de decir, pois, quero ir porque se xoga desta maneira, é un xogo que me interesa. Agora, pois, temos unha posición, non, de negociación máis atractiva da que tiñamos hai un mes, non? Eso sí. Claro, en canto a soltar cantidades, eu penso que as cantidades teñen que ser no global do que queiras facer. É verdade que, claro, agora tes unha oportunidade, non? A mellor, pois, tes que pechar isto por 6 millóns, por o que sexa, non? Claro, tes que saber que é o que queres facer, non? Podes pechar iso, pero non podes deixar de pensar no global do equipo, non? Penso que sería unha opción moi interesante, pero sempre cando teñas na cabeza, pois eso, os descartes, as incorporacións, cal é o teu debuxo para facer neste par de meses, non? E non ir correndo como se fixo no pasado, non? A desembolsar cantidades ridículas, absurdas por xente que todos sabíamos que non pagaba a pena nin de coña e se pagaron unha morea de cartos por xente que foi un fracaso absoluto, non? Penso que esta directiva non vai facer iso, quero pensar, pero é verdade que hai que tomar as cousas con calma y lógica, pensar. Y las posiciones claves no cubrirlas a última hora, como pasó con Guaita, que fue a última hora. Las posiciones claves hay que cubrirlas con tiempo y bien pensadas. Espero que cambie eso también. Tamén é verdade que a xogar competición europea o Celta é un equipo máis atractivo. Sí, es lo que decía Jorge. Non é o mesmo, claro, quedar de 15 non que quedar de 7. Entón, aí vai ter xogadores que van querer vir, probablemente. Será máis sinxelo negociar, supoño. Pero que agora se arrepinten de marchar como Alfon. Ter un equipo compensado e que quede ben clasificatoriamente é o mellor ao longo prazo, porque nestes últimos anos intentou darse, bueno, a operación de sacar 30 millóns de euros por pelotazos en posicións innecesarias, en vez de formar un plantel coherente, ben cohesionado, non? Que debería ser o primeiro. Ao final, entre a clasificación en Liga e a clasificación a Europa League, xa ingresamos moitísimo, quero dicir, hai que darlle un xiro de tuerca á política de fichajes, que xa creo que con novo tridente Claudio, Marco, Marián estamos nese camiño, pero como dicíades, afianzar o proxecto, primeiro, antes que nada, fichar e incorporar as pezas necesarias, e se despois se quere facer un desembolso extra, porque se pensa que se vai recuperar o triplo pois nun par de anos, vale, pero temos que ter unhas bases sempre cubertas, porque non... Recordo o último mercado, creo, de verán de Campos, que se buscaba un centrocampista, se buscaba, e ao final, nada. Intentaronse 50 operacións e non chegou ningún por estar buscando a última hora. É o que hai que evitar. É o que dicir, justo, porque dende que marchou Denis Suárez ata que chegou Moriba, que foi das poucas incorporacións que chegaron no centro do campo, levábamos anos e anos reclamando que necesitábamos un media punta, un medio centro, xente de creación que combinase, que fose capaz de enlazar as dúas liñas, a liña de defensa e a do ataque, parecía que, non sei, entraba por un oído da directiva, saía por outro, ninguén escoitaba. Entón, é moi importante todo o que estaba desacuerdo. Yo aún así creo que ese jugador seguimos sin tenerlo, a pesar de que es verdad que Moriba hace mucha función arriba y abajo, creo que seguimos sin tener a ese jugador que imagine cosas ahí arriba. Me parece que nos falta. Totalmente de acuerdo. Moriba es verdad que hace un trabajo, o sea, recorre muchísimo. Máis de medio centro que de media punta. O sea, sube y baja cuando está bien, claro, porque tiene picos de nivel. Pero creo que además de Moriba, que lo considero clave, si mantiene la regularidad, creo que hace falta ese jugador de media punta que también desahogue un poco a Yago, que bueno, Yago ya le queda lo que le queda, pero creo que seguimos sin ese jugador y eso cuesta mucho dinero. A pesar de que, como decía Jorge, puedan venir de una manera más cómoda económicamente, va a seguir costando mucho. Es un tipo de jugador, es una posición que cuesta mucho dinero, igual que los delanteros. Entonces, bueno, evidentemente hay que hacer partidas, hay que ahorrar para eso. Vamos a ver cómo se desenvuelve la directiva. Pero todo jugando 3 competicións, non? Precisas un xogador desa característica que te aporte, aínda que quedes con Moriba, que penso que sí, precisas outra persoa. E tamén é verdade que para que eso costa cartos, pero, por exemplo, unha posición que poderías cubrir, penso que un pouco mellor
estando en Europa que non estando, é precisamente a portería. Pode haber moito porteiro de garantías con experiencia que agora de decir, pois marcho para outro equipo porque non estou cómodo, pode haber o Celta como un equipo atractivo se ainda por riba tes este estilo de xogo cun adestrador que ten esta idea de xogo e va a xogar unha competición importante. Pode haber incluso boas figuras na porta que poidan vir a un equipo como o Celta agora por non demasiados cartos, non? Entón, penso que eso, hai que supoño que xa estarán mirando, que xa será algo que levarán, quero pensar que levarán pues, un certo tempo, sobre todo dende que sabemos que non vai continuar, que levarán tempo mirando. Pero pode ser un momento bo para atopar a alguén con garantías de cara pues, a ter iso. Unha persoa que non sexa un cedido, alguén que podas fichar por 2, 3, 4 anos, non? E ter esa garantía na porta. E poder adicar os cartos que non che vai costar iso a ese media punta que é importante que o teña. Eu no tema da portería, xa o feito de que non pagaran 1,5 millón ese por Dituro, por exemplo, por ter unha opción consolidada e que pareceume, creo que estaba no Elche que acaba de ascender ou está a piques, non? Subiu xa o Levante. Está aquí, sí, está. Posición. Pero neste momento eu creo que tiñas esa opción de compra, que era pues para ese momento un porteiro que daba evidentemente máis garantías do que logo despois tivemos. É que esa foi unha estupidez fina. Sí, yo lo eché mucho de menos. Sí. Y además de todo te paraba penaltis. Es que, ¿qué más queríamos? Si viches algún... Eu que tamén veixo algúns partidos da Hypermotion, a tempada que fixo Dituro no Elche este ano ha sido bastante importante, non? Un dos puntais do posible ascenso do Elche a Primeira División está na porta todas, non? Creo que se espabilaron por tantos rumores que saíron, se deron conta de que a posición o máis importante ou das dúas máis importantes é que se hai que pagar 5 millóns ou 6, págase. Para min é moi fácil, non, facer estas cábalas, pero jova, ter un porteiro... Veña, parian, tira, saca aí a chaqueira. Tenemos a Marchesín, lesionase, ten que irse. Fichamos outro porteiro moi maior, que fai moi ben no seu primeiro ano. Esa, ao final, é do seu segundo ano, por temas da idade, é comprensible, ten que marcharse. Hai que ter unha opción, polo menos, a longo prazo, porque Iván Villar non é porteiro titular dun equipo europeo sen acritude, pero non sei, teñen que priorizar dunha vez a portería. Porque iso... O que pasa que cando primaba o proxecto económico e o tema económico por riba do proxecto deportivo, algo que dicía Antón en multitud de ocasións neste bar, é o que pasaba. Por iso, cando falábamos de que precisa este Celta de cara a temporada que ven, pois que non volver a cometer estes erros. Pero mirade, por exemplo, o que lle está a costar, ademais de outras cousas, pero eu penso que un dos maiores problemas que ten, por exemplo, un equipo da calidade histórica como é o Manchester United, un dos seus problemas fundamentais é que levas en acertar na porta, penso que desde que deixaron marchar a De Gea desa maneira tan lamentable. Tranquilamente. Todo o que están a traer non ten nin a calidade nin o empaque que tes que ter nunha porta que aspire a outras cousas, non? O sea, a posición de porteiro no fútbol, sobre todo no fútbol de agora, é prescindible. Eu creo que eso é algo que non se... Claro, é algo que non se valora dabondo, non? Porque evidentemente tendo en conta que ás veces os partidos se diriben por un gol e xa está un 0, 2-1, etc. Pois ten un portero de garantía importante. Un dos cambios que deu o salto de calidade no caso do Liverpool, por exemplo, que estivo a piques de gañar e non gañaba, o cambio fundamental, ademais de ter xogadores da categoría de Mané, Van Dijk, Salah e demais, foi cando trouxeron a Alisson Becker. É que no momento que tes un portero desas características, das un salto de calidade, pero estratosférico, non? Entón, temos que pensar neso, nunha porta podas manter con certa seguridade e non tens que ir a falar deses grandes nomes. Eu penso que hai porteros de garantías dunha calidade media alta que están ao noso alcance.
É que é un pouco sintomático, creo. Recordades, cando gañou esa Champions que foi Courtois decisivo, fai 3 anos, 4, por aí. Quedou Mira o como Black sétimo. no Atleti este Courtois ano. decisivo todos os Cantos partidos, puntos. a verdade. Non se dio Cantos nin... Que gañou contra o Liverpool 1-0 cun solitario gol de Vinicius. Quero dicir, se o Liverpool non tirou 25, 26 veces a porta, e claro, Courtois fixo un partido estratosférico como os que adoita facer as veces. Non? Mira que a mí é unha persoa que non me gusta como persoa nada, pero é de recoñecer que como portero é un portero extraordinario, non? Pues que nunca se recoñece, parece que non dá chegado. Para min era xusto o gañador do Balón de Ouro, a verdade, nesa tempada. Sí. É o mellor porteiro do mundo. Vamos, o sea, Este é un problema, para min este é un problema deste fútbol globalizado que é que xeralmente como do que se trata é de marcar goles, non? Porque o que din moitos estadounidenses, por exemplo, é que no fútbol non se meten goles e por iso pois non ten tanto éxito aquí, non? Pero claro, o hockey sobre xeo tampouco é que marquen demasiados goles tampouco, non? Pero bueno, entón, claro, xeralmente os xogadores que máis brillan adoitan ser os que meten os goles, os hat-tricks, etcétera, non? Pero por iso non se lle dan premios dabondo a defensas que poden ser moi importantes nun equipo ou porteiros que poden ser importantísimos como no caso de Courtois nese Madrid do que falades. Entón, sí, penso que os porteiros están bastante infravalorados. Non penso que sexa que non hai bons porteiros, simplemente que non se pon o foco no porteiro dabondo porque hai outras cousas nas que hai que gastar máis diñeiro, hai que ter Mbappés que marquen goles, etcétera. E claro, o fútbol é máis ca iso, dentro do meu punto de vista. Sí, houve anos, por exemplo, que xa non somente un porteiro foi merecedor do Balón de Ouro, senón pois defensas tipo Van Dijk, ¿no? Que tamén na temporada que fixo hai 2 anos, claro, cando ti pensas que unha persoa como Cannavaro pois gañou un balón de Ouro sen ser un defensa. Lamentable. Pero claro, te dis Cannavaro Balón de Ouro, pois perfecto, non? Pero a mí se me ocurrían 4 ou 5 nombres mellores aquel ano, non? Para dar ese... Bueno, o ano que España gañou un mundial, eso foi un escándalo. Eso foi un escándalo pero que incluso cando un medio centro como a Rodri gaña o Balón de Ouro é unha sorpresa. Imagina un defensa. Para min foi xustísimo gañador o ano pasado dese galardón. Teníase as cifras, eu que di bastante o espectáculo, Pero xa ves ti, quero dicir, se lesiona, non continúa, e que lle pasa a Manchester City? Que vai ao carallo, porque esa peza é fundamental. É fundamental, claro. É que xa vedes que para que haxa máis goles, pois evidentemente hai que cortar as as aos porteiros, non? Entón non poden coller o balón coas mans cando llo pasan, teñen que xogar mellor cos pés, calquera día mesmo fan máis grande a portería, porque así haberá máis goles, non? Entón, claro. Nos penaltis non pode facer nada, tampouco. Nos penaltis, por exemplo, prácticamente non se pode mover. Entón, claro, ter un porteiro pode ser un aspecto definitorio deste equipo, pero precisamente por iso penso que o Celta está agora nunha oportunidade histórica para facer un verdadeiro proxecto, porque o proxecto non está feito aínda. Agora é o intre para facer ese proxecto. É o que eu levo dicindo moito tempo, porque penso que é así. Penso que falar de proxecto de Giraldez pode falarse de proxecto de Giraldez a partir de agora, porque cando Giraldez chega por necesidade económica, polo que sexa, pero agora, cando realmente se proba, despois dunha primeira tempada magnífica, completa, que fixo, máis un pouquiño máis da anterior, agora é o intre de poñer os cartos, ¿no? Put your money where your mouth is, que din en inglés, ¿no? Pon os cartos onde tes a boca, desas verbas que dis, pois agora quero ver o verde tamén, pero o verde no verde, é dicir, o diñeiro nos xogadores. Yo difiero ligeramente, Antón, de eso. Para mí el proyecto de Giraldez empieza esta temporada. Es decir, es verdad que el año pasado no, porque entra como entra, pero para mí el inicio del proyecto de Giraldez es el verano pasado. O sea, sí, pero agora é o momento de consolidar. Evidentemente tiene que durar, claro, que el fútbol ya sabemos cómo es, de caprichoso, y el Celta no está exento de esas situaciones. Pero para mí ya ha empezado. Entonces, bueno, evidentemente el camino está marcado. Lo bueno de esto es que el camino está marcado, que el Celta tiene un entrenador que ya está trabajando y otros equipos, no sé cuántos en la liga, están buscando entrenador y ese entrenador, aunque llegue ahora, tiene que iniciar algo que Giraldez ya tiene más que iniciado. Esa es la gran ventaja que el Celta va a tener en la liga que viene. Es decir, el Celta ya está rodando
desde hace mucho tiempo, con una idea que todos quieren. Y muchos equipos, no sé cuántos en primera ahora mismo, están sin saber a quién van a tener de director. Y eso es una gran ventaja, por lo menos en la Liga Española, veremos en Europa. Pero ademais diso, penso que hai dúas cousas máis. A idea de cal pode ser o proxecto, penso que está sobre a mesa. Xogadores da canteira, xunto con algúns xogadores contrastados, cun adestrador como Giraldez. E despois está, a máis diso, está o escaparate europeo, que penso que como xa dixestes, facilitar as cousas para, bueno, pues para que haxa máis xogadores que teñan interese en recalar en Vigo neste Celta europeo. Bueno, para ir pechando ese comentario sobre o partido, haberá que falar de quen foron os xogadores máis importantes deste Xetafe 1 Celta 2, pero antes diso quero dicir que como non vai haber porra, pois xa temos o resultado final da porra dos ouvintes e colaboradores do Bar Celeste. E despois da xornada 38, teño que dicir xa dun xeito oficial, despois de contabilizar todos os puntos, que Fernando Rodríguez Estévez, que está aí, que levanta os brazos en sinal de campeonato, con 9 puntos porque conseguiu 2, acertou o resultado e un dos goleadores. Eu acertei 3 porque conseguí os 2 goleadores e o resultado, pero non me chega para nada porque non tiña acertado nada anterior. Antón, fue tu padre el que dijo el otro día por la noche, ¿no? Que no sabía nada de fútbol, que me vi el programa entero. Fue tu padre, ¿no? Vale. É posible, esto es para que lo vea él, ¿eh? Esto es para que lo vea él. É posible, pero esas son barbas que saen da súa boca de xeito prácticamente natural, Fernando. Sí. Eu non podo facer nada para evitalo. Pero cuidado, segundo, Rubén Lomba con 7 puntos. Terceiro, Tino Vaz con 6, que tamén conseguiu 3, porque aceptou o resultado e os 2 goleadores. Cuartos, Lois Márquez, Jaime Soto e eu con 3. E despois, xa en quinta posición, Diego Pérez Prado, Marcos Varela, Olaya, Guadarrama Estévez, Susi Bugallo, que aí está, Celtoia 99, Marta Comesaña e Miguel Muras con 2 puntos. E finalmente, sexto, el Cumbias en absoluto, Manolo Pirolón, vaya nome este, Ramón López, Hay que citarlos a todos. Pablo Verdeal, Manuel Seijo, Anxo Amil e Martín González, que aquí está tamén cun acerto. Moitas grazas a todos por terdes participado. Bueno, o que gañou neste caso, e non hai tongo de ningún tipo, Fernando Rodríguez Esteve, así que un aplauso para... pero a ver, el aplauso está muy bien, pero no hay un premio, no sé... Participar no bar. Participar no bar, qué gran premio. Tienes que falar con Torre de Núñez, que ademais de sponsorizar o Celta, podería sponsorizar un xamón, ¿no? Para o xamonciño, sí. Creo que un xamonciño ano non sería moito para unha empresa desas características, ¿no? Hombre, dende aquí un hot dog pode ser, un xamonciño non estaría moito mellor, pero bueno, imos pensar a mecánica para o ano que ven e tamén algún posible premio que sexa máis que participar no programa, porque Fernando non é que participe no programa, é que é un dos fundadores do programa, entón non hai nada que facer. Pero bueno, hai que deseñar un logo do Bar Celeste, non sei, estampar unha camisola, non sei. Algo así. Penso unha camisola pode ser unha boa idea. Pero para a tempada que ven, penso que se podería facer, pero bueno, moitas grazas a todos e a todas por participar. E agora, bueno, pois imos se vos parece, coas puntuacións deste Xetafe 1, Celta 2. Eu teño as cousas bastante claras, pero podes comezar vos. Se queredes, comezo eu, porque como non me enterei moito do plano táctico, vai ser un pouco tirar os dardos, esa está. Mira, voulle dar un a Williot, porque pareceme que deu asistencia non do segundo e que se lle infravalora un pouco en canto que segue sendo super novo. En verdade non ten malas cifras para nada, sobre todo tendo en conta os minutos que leva xogados, e que é verdade que xoga mellor normalmente cando é revulsivo, pero bueno, que cando acade un pouco máis de regularidade e que sae dos sub-21 máis decisivos da Liga. Despois de Lamine Yamal, poucos lle chegan á sombra, creo, vamos.
parece que xa sexa un fracaso de xogador, para min nin máis lonxe da verdade, vamos, doulle o puntiño. 3 para Borja por este último tercio de liga, que foi espectacular, a verdade, que se mantén o nivel, sobre todo no plano físico non decae, por tema idade, temos xogador para aínda uns cantos anos, se queda. 5 para Aspas, que espero que non sexa a última gran actuación, confío en que non sexa así, pero outra gran noite do Príncipe das Bateas, increíble, para a posteridade, que hai que dicir que esa non se dixera. Un senio. Eu penso que esta vez imos coincidir moito. Sí, eu estaba a pensar o mesmo porque eu teño 100% os mesmos que Martín. Teño 100% esa puntuación, un puntiño para Williot por eses motivos, ¿no? Creo que entrou no campo para darlle certa profundidade a esa banda e realmente eso se viu na asistencia despois dese desmarque, co cal acerto total. E penso que foi un acerto que entrase nese momento e non de partida como no partido do Rayo. 3 puntos tamén van para Borja, por lo que xa falamos, non? Ese empate con ese desmarque, o control, a definición, tivo de feito outra máis que case entrou, deixouse alma no partido, non somente neste, senón na tempada inteira, e non podemos estar onde estamos sen el, non? Así que penso tamén que xa que vai ser merecedor desa futura Teijeireta, abondo merecida, non? Penso que Borja vai ter eses 3 puntos, estamos todos de acordo, penso, non? Senón nos 3, neses 5, a Iago Aspas por todo, non? Asistencia no gol, puideron ser 2, incluso máis, porque tirou outro pase de moito nivel nesa primeira metade, cando xa todos pensábamos que o mellor podería ser cambiado, dá esa calidade na segunda metade, acabou marcando ese gol dunha forma maxistral, épica, nesa xogada que vai quedar para a historia do clube, pois algún partido o merecía a este. Penso que son 5 puntos bueno, que non penso que non van ser os últimos 5 puntos que lle deamos, non? Pero ese 5-3-1 penso que imos coincidir moito neste último. Prácticamente, sí. Quería dicir, Jorge mencionaba a Teijeireta de Borja Iglesias. Realmente o que vai sair de Borja Iglesias é un artigo no Faro de Vigo, pero por petición de En Absoluto, Antonio vai facer, penso, unha Teijeireta sobre a Madroa e Claudio Giraldez para rematar a tempada desta séptima tempada do Barceleste, pero sí é certo que hai un artigo que a sair, penso que este de vindeiro domingo, no Faro de Vigo, na sección Estela, na que Antonio García Tejero a falar de Borja Iglesias, non necesariamente de un punto de vista simplemente futbolístico, senón máis humano, etc. Pero o que digo, Jorge, é totalmente certo. Penso que moitos imos estar moi de acordo. Polo de agora, Martín e Jorge teñen os mesmos puntos. Non sei se Susi ten os mesmos puntos. Eu tamén, porque eu coincido punto por pues punto. Entonces yo soy el diferente. Luego pero quería facer unha mención aparte, porque eu coincido. Pero vi un resumen de 12 minutos que me dio para mucho. E a dicir que as grandes mentes pensan igual, pero ao mellor agora que dixo Fernan parece un ataque. Pero un momento, Fernando di que viu un resumen de 12 minutos, pero como non veo o partido completo? 12 minutos, porque no lo encuentro. Porque pasaron en Movistar e non en Dazón, non pode ver o partido completo. Claro, comprendo, vale. Si estuviera en Dazón lo podría haber visto. O único partido que pasan por Movistar é que puiden ver, sí. Ya, nunca sen pagarme a cervexa no bar. Nunca llueve a gusto de todos. Entón, Marta ten tamén os mesmos que Jorge, que Martín e que Susi. Eu teño os mesmos que Martín e que Jorge, un para Willy, 3 para Borja, referente dentro e fora do campo, e 5 para o señor Iago Aspas Puncal, pero quería facer unha mención de honra a Javi Rodríguez, porque estiven a ver a convocatoria para a sub-21 que ten que facer este rapaz para que o chamen, para que o convoquen para xa non digo para absoluta, pero para
para a selección española sub-21, que había moitísimos comentarios de periodistas nas redes sorprendidos porque ningún canteirán celeste fora chamado, e o certo é que Ni ninguén do Zeta Fortuna, que había tamén. Non, ninguén. O de Santi Denia non se entende moi ben, o sea, cal é a idea de xogo que ten, non? Pero eso, sobre todo, é moi sorprendente. E tamén saíron onte os nominados da Liga o mellor entrenador e non estaba Claudio. Que o sistema era o mellor de cada mes, non ten moito sentido. É que quedouse fora Corberán, creo tamén, e Íñigo, pode ser. Pero estaba Bordalás. Pero estaba Michel. Estaba Bordalás, pero que isto? Non sei, non sei que hai que facer para que nominen alguén do Celta. Non sei. No, eso es incomprensible. Y lo de la sub-21, bueno, yo entiendo que si se mantiene el nivel que se está manteniendo en el Celta, acabarán siendo convocados. Lo del entrenador es incomprensible, no sabía eso. Evidentemente no hay un criterio ahí lógico, aparentemente, para que pongan a esos entrenadores delante de Claudio. O sea, realmente no... Ata Marcos comentou a publicación que saiu tamén, que Marcos Alonso colocou uns emoticonos así como... Ya. Sabe que non sei que hai que facer. Algo que mola, acabas de recordarme con iso, algo que mola dos finais de tempada, as felicitacións, estaba aí Carballal, mesmo os xogadores que marcharon. Larsen. Sí, Jonathan Bamba, aí agradecendo aos seus compañeros. Larsen tamén. Que iso un poquinho síntoma da boa sintonía, do bo ambiente que tiña que haber nese vestiario, e que non creo que se sea sinxelo conseguir. Pareceme moi representativo de que a xente que marchou porque, bueno, tivo ofertas ou tivo que marchar ou tivo que sair, non lle quedou máis remedio, pero marchou deixando atrás algo que bota en falta, sí. Benítez non dixo nada, non? Non mandou ninguna... No, penso que non. Benítez chamou justamente a Claudio o día do Getafe para dicirlle o que tiña que facer. Sí. Penso que tiña un pinganillo aí, Aspas, no oído cando estaba a rematar ese segundo gol que hai con Benítez. Dalle a bote pronto, dalle aí cos 3 dedos, tal. No, pero o que sí digo, eu vou un pouco con J.I. Calou, que di mellor que non chamen por si se lesionan. Para min, mira, eu sempre digo mesmo, para min o importante é o Celta. A selección española, ademais, tendo nacionalidade estadounidense tamén, non me importa prácticamente nada. Para os rapaces, ben, pero para os xogadores claro, iso sí, é un debate interesante. Pero quero dicir que, dentro do meu punto de vista, como que máis me importa o Celta, pois se non nos chaman, pois pareceme ben. Yo soy de los que piensa de que un jugador seleccionado juega más contento en su club que un jugador que no es seleccionado. Yo creo que al final al club, aunque pueda estar cansado en un determinado partido por venir a la selección, al final el estado de ánimo es distinto. Sí, y eso, un reconocimiento tamén a labor do clube. Iso lle pasou a Mingueza. Eu penso que o tema de ser seleccionado fixo que moitas veces xogara mellor. O que pasa que o caso de Mingueza é perfecto porque te seleccionan, co cal ti tes o ánimo, logo vas, non xogas, co cal non te lesionas, e así, redondo para o Celta. Sí, claro. Perfecto. O que pasou con Aidú é que non ten pinta que vayas a volver a vestir a camisola o Celta por xogar en céspede artificial coa selección un partido que creo que era hasta amistoso. Hai que darlle unha volta, é un abuso completo. Bueno, ese sería outro comentario, non, Jorge? Que hai demasiados partidos de fútbol, a temporada non remata nunca, non? O que non podes ter é que, claro, o nivel é ainda por riba. Tes poucos partidos e queres máis. Mudas competicións como o tema este do Mundial de Clubes, que era unha cousa... Bueno, é unha loucura xa, o Mundial de Clubes é unha barbaridade. Unha locura absoluta, que unha cosa que resolvías con 4 ou 5 partidos unha vez o ano, te montes unha competición de 30 e pico equipos cun mes. Que a mí me gustaría saber qué criterios se escogen para llevar a los dos españoles que van a esa mundial, porque todavía no sé qué criterios se escogen. Sí, pero ¿por qué? O sea, ¿por qué no va al Barcelona, por ejemplo? O sea, no... Porque segundo parece, ten que ver cos resultados en Europa. Non con resultados na Liga. Segundo link, pero non o entendo eu tampouco. Hai un vídeo moi interesante do noso querido amigo Ili Oleart sobre o tema do Mundial de Clubes que explica moi ben
o trasfondo económico mafioso que hai na creación desta competición, que claro, Sorpresa. era... Iso mesmo ia dicir, Jorge, que vino hai un par de semanas e dá un pouco a idea, bueno, dá unha idea moi clara do Claro, que hai sí. detrás de todo isto, que, bueno, de novo o típico follow the money, ¿no? Se sigues os cartos, podes comprender perfectamente por que se fai o que se fai, por que certos equipos van e outros non, e por que o Inter de Miami vai, porque no Inter de Miami obviamente non xoga a Luca de la Torre, senón o noso amigo Messi, e, bueno, cousas dese estilo. Bueno, para ir rematando, xa que Fer dicía que tiña algo diferente, pois toca ya el agora. Yo le voy a dar un punto a Moriba. Me parece que fue un jugador que tuvo incidencia, sobre todo en ataque. Los 12 minutos que vi un Fer, lo intentó bastante. Es decir, ya es un jugador, hasta ahora solo lo veía, digamos, ayudando en recuperación de balones, etcétera, etcétera. Y ahora ya lo veo, pues eso, queriendo marcar. Ya marcó el otro día y ya, digamos, que rompió un poco esa obsesión. Y lo vi bastante bien. Y bueno, en el resto coincido. 3 Borja Iglesias, me parece que, bueno, además de todo el trabajo que hace, ese gol, si lo mete otro jugador de un equipo que a lo mejor, bueno, pues sea más puntero todavía en España de lo que es el Celta, pues vamos, estaría poniéndose cada 2x3 en la tele, ¿no? Y el último para Yago Aspas, ¿no? Parece que, bueno, que todo se alineó para que Aspas marcara ese último gol, una ayuda más en todo el camino que ella lleva haciendo Yago Aspas con el Celta, ¿no? Entonces, bueno, ahí sí que coincido. Eu tamén estou de acordo con todos vos, máis ou menos, porque 3 puntos, por suposto, para Borja, 5 puntos para Aspas, poderían ser 3 para Aspas e 5 para Borja, pero bueno, estamos a falar deste partido, non da tempada en xeral, penso que se fose a tempada en xeral, Borja estaría un pouco por enriba de Aspas, dende o meu punto de vista, pero bueno, iso tamén é debatible, pero 3 para Borja, 5 para Aspas e un puntiño para Mingueza. Sei que teño criticado bastante a Mingueza, pero bueno, nos últimos partidos en xeral estivo a facer un bo traballo e neste partido pois gustoume tamén a súa aportación. Gustoume a Alfon tamén, por exemplo, tentou cousas interesantes. Bueno, pois houve bastantes xogadores que poderían ser destacables, como Swedberg, por exemplo, como ben dixestes vos, pero bueno, eu vou darlle o puntiño a Mingueza e dame a sensación con estes puntos, xa veremos o que di a audiencia, que Iago Aspas vai coroarse como mellor xogador, o xogador con máis puntos da tempada, porque agora non está primeiro, pero está moi preto, e bueno, este partido realmente non é que sexa unha consagración de Iago Aspas, pero sí unha xustiza poética, como dicíamos o comezo. Bueno, non sei se hai algún comentario máis que vos gustaría facer. Sí. Se non, fago a derradeira pregunta, Fernando ten a man arriba. Insisto en algo que dije muchas veces en este programa, es decir, cuando Berizzo consiguió llevar al Celta a la UEFA, en aquel momento no se habló de UEFA desde el principio, lo que se habló fue de que el equipo fuese creciendo poco a poco, de alcanzar la permanencia como objetivo básico y de ir estableciendo objetivos coherentes. Es lo mismo, exactamente lo mismo que se ha hecho esta temporada. Entonces, en aquel momento con Berizzo conseguimos ir a Europa de esa manera. Entonces, a ver si de una vez, desde medios de comunicación o determinado sector de la afición o de donde sea, dejamos de hablar de Europa cuando no toca hablar de Europa. Ahora sí toca hablar de Europa. ¿Pero cómo se consiguió esto? Pues de una manera coherente, como se consiguió aquella vez con Berizzo, ¿no? Entonces, las cosas grandes se consiguen así, de esta manera, ¿no? Pero ya no solo en el fútbol, en el resto de áreas de la vida. Entonces, esto es creo que es una constatación de algo lógico que a veces se olvida porque nos dejamos llevar un poquito por momentos muy concretos de la historia del Celta, ¿no? De más de 100 años. Xa o dicía Berizzo precisamente, non? Para que sucedan as cousas, primeiro hai que soñalas. Claro, pero hay que dar un pasito para dar después 2 y después 3. Entonces, bueno. Bueno, primeiro xa está soñado, Claro. E agora o seguinte gañala. Bueno, ya estamos. Es que no me hacéis ni caso. Es que no me hacéis caso. Mira, no programa de onte do señor Pablo, tamén en YouTube, no que eu aparecín, dixéronme que se o Celta gañaba a Europa League, eu dixen non se gaña a Europa League, se chega a final da Europa League.
que tiña que facer a emisión dende a piscina da miña sogra en bañador, estilo Las noches de tal e tal. Non me gusta o estilo Las noches de tal e tal, non habería mozas ao redor aí, estilo Telecinco Lazaroviano, pero dixen que sí, que se o Celta chega a final fago unha emisión dende a piscina, que eu non teño, que a tenga o clima por aí, Antón? a miña sogra. O clima moi ben, perfecto nestes intres, por iso estou aquí afora, porque a brisa é magnífica, bueno, a luz mesmo moito mellor que na casa. Pero para rematar, quería dicir dúas cousas. Primeiro, di aí J.I. Carou, botarei de menos a tertulia, boas vacacións para todos e ata a volta. Aínda hai un programa semana vindeira na que falaremos da tempada en xeral, non do partido do Xetafe, non tal cual, no que, bueno, xa irei dando máis información sobre isto, iremos dando máis información sobre isto ao longo da semana e agardamos poder contar co meirande número de colaboradores posible, xa veremos como se fai, pero de todos os xeitos a semana que ven temos un programa final desta tempada 7 do Bar Celeste. E para rematar o de hoxe, pois non sei se isto sería demasiado difícil ou non, pero outro día lín un comentario de alguén que dicía que tiña unha moza que non sabía moito de fútbol e que non lle gustaba moito o fútbol, pero que disfrutou moito co partido do Celta e que el tivo que explicarlle quen era Iago Aspas. Non quero preguntarvos ou pedirvos que expliquedes quen é Iago Aspas, senón rematar o programa con algún par de verbas, non sei, sobre, pois, pensando nesta idea, o que para vos é o celtismo, o que para vos é ser celtista, pero non unha explicación longa, así, complicada, sesuda, etc. Iso podemos facelo noutra ocasión, pero para rematar este programa número 38 en directo, hai que decir que tivemos 38 programas, un directo de cada xornada. Esta é a primeira vez que isto corre exactamente así, con 38 programas, e quero darvos as gracias a vos e a todos os colaboradores e colaboradoras que pasaron por aquí estes 38 los extras que hiciste programas. Tú, bueno, despois houve algúns extras, ti tamén, algunha grabación, entrevista, etc. Pero realmente o que máis me gusta do programa é que pouco a pouco se vai creando, ¿no?, unha comunidade, unha familia celeste. Entón, bueno, pregúntovos para rematar, se queredes, pois un par de verbas sobre o que para vos é ser celtista, se tivestes que falar disto e explicarlle a alguén que non sabe o que é o celtismo, pois o que significa esa cor celeste, ese corazón azul celeste para vos. Agora mesmo aumentando a Zetangana, diría que dúas das verbas son ledicia e padecer, a partes iguais prácticamente, porque este ano tocou unos, caiu máis na ledicia que no padecer, o gallá que dure moito, pero sí, un pouquiño esas dúas verbas a partes iguais, bueno, familia, paixón, compartir isto con moitísima xente. A mí o que me gusta dese verso en concreto é a combinación dos dous sentimentos co celtista e celeste, porque penso que un vai co outro, non? A ledicia son celeste, celtista no padecer, penso que forma parte esas dúas cousas indefectiblemente, non? Dese binomio que tamén o temos pois no noso afouteza e corazón, non? Penso que son dúas cousas que tamén definen moi ben o sentimento celeste, o xogo celeste, cando se xogou mellor. Quer dizer, sempre que temos e revisamos os equipos da historia do Celta, penso que naqueles momentos onde o Celta demostrou o que é, foi cando eses dous elementos estaban no campo, non? Cando un deles faltaba, por algún motivo, o Celta non acababa de funcionar, non acababa de ir adiante, non? Penso que é moi importante que os dous estean, non? E agora, pois, os temos. Eu, nesa liña, ia engadir a palabra unión, non? Porque os éxitos que estamos vivindo no presente veñen un pouco desa unión grada, directiva, xogadores, que nos últimos intres, pois,
había sempre malas relacións institucionais, sempre saía algún rumor feo en verán, sempre había algunha bronca interna ou externa. Creo que necesitamos manter este clima de pacífico, de ir todos remando a unha para poder acardar as próximas vitorias, non? Pareceme esencial, vamos. Marta. Sí, estoy de acuerdo con eso. Fernando, Marta. Para min sería é difícil, pero a ver, sería meu pai. Eu sempre identifico o Celta con meu pai porque me pasa o mesmo que a Fer. Eu son celtista polo meu pai, que xa non está aquí, lamentablemente. Emoción tamén, tanto da boa como da mala, non? A partes iguais prácticamente. Un sentido de pertenza, de unión con outra xente, non? Que sente o mismo que eu, vos, todo o mundo que está en Balaídos e toda a xente que sigue o Celta estexa onde estexa no mundo, non? Entón, eu, cando que moro aquí en Madrid, cando vexo alguén coa camiseta do Celta por Madrid, me entran ganas de falar con el, porque así como, eu tamén son do Celta, porque tal. Entón, é un sentido de pertenza a algo moito máis grande do que calquera de nós, non? Que é o que significa ser do Celta. Eso, meu pai e a emoción que supón ser do Celta para ben e para mal. Que este ano foi ben e quen sabe que vai acontecer no futuro. E un último apunte. Acabo de ver a final da UEFA Europa League en Estambul. O día 29 de maio do 26. Vai tomando nota, Antón, para pôr a punto o bañador. Para asegurarme de que non hai ninguén na piscina e que está todo... Hai un crítico de cine moi coñecido inglés que retransmite a súa crítica dende o Festival de Cannes nun destes hotéis importantes. Este ano empezou a gravar uns vídeos coas críticas na piscina, así apoiado no borde da piscina coa auga detrás, así que é algo que está de moda, Se pode facer sen ningún tipo de problema sen tener que lembrar esas imaxes tan tremendas del tal e tal que antes falabas, nos dan un pouco de noxo. Un pouco non, un moito de noxo. Moitísimo. Jorge, tes algunha palabra, algunha verba celeste, Fernando, e con iso imos rematando. Jorge. No, eu xa... vale, es que yo hago caso al que manda. No, bueno. Celeste ledicia, padecer e a foteza corazón. Penso que esa es algo importante. Para mí es una forma de vida y la prueba es que esta temporada he viajado más que nunca por el Celta, es decir, he ido a Bilbao, a Valladolid, a Madrid varias veces, entonces, bueno, al final he conocido lugares a través de partidos del Celta y he hecho turismo a través del Celta, con lo cual, qué mejor manera de conocer lugares que con esa excusa, con lo cual, pues el celtismo para mí es una forma de vida y evidentemente me pasa como Marta, ya lo dije antes, ¿no? O sea, soy celtista porque lo mamé en casa casi desde que nací, ¿no? Con mi padre. Así que, pues, esa sería Celta y vida, ¿no? Sería la palabra sería vida, básicamente. Sí, para min é realmente dende a distancia a conexión con Vigo, coa familia, cos amigos, sempre digo mesmo, non? Outro día estaba a arbitrar un partido dos high schools aquí e levaba a miña gorra do Celta porque ia moito sol bueno, pois deixanos arbitrar con gorra sempre que sexa negra, entón era unha gorra negra co escudo Celta que, por certo, é dos máis fermosos que hai no fútbol mundial, non só porque sexa do Celta, pero senón tamén pola forma que ten, que é moi diferente dos típicos escudos que hai por aí. E un dos xogadores, Celta de Vigo! Bueno, pois aquí tamén coñecen, se siguen o fútbol o Celta, entón para min estar aquí pois a 5.000 millas de Vigo e que alguén diga Celta de Vigo ou no supermercado cando vou mercar algo levando a camiseta, pois é algo, un verdadeiro orgullo. Entón, iso realmente é o Celta para min. É difícil explicalo con verbas e penso, eu non tiña moita esperanza
non sei por qué, quizá porque non o coñezo dabondo, pero a letra que escribiu C. Tangana para ese himno do centenario realmente está moi ben escrita e reflicte moi ben moitos dos sentimentos do Celta. O sea, a súa música non é a música que a mí me interesa, eu non o coñecía moito, pero realmente é un verdadeiro aplauso para unha letra moi ben escrita que captura moi ben o que significa ser do Celta, como capturou tamén moi ben Jacobo Buceta na súa retransmisión do gol de Aspas, pois o que é ser celtista, o que é ser vigués, con esa mención a no mires a los ojos de la gente, con esa mención a movida viguesa, bueno, unha aperta dende aquí para Jacobo Buceta, que ademais... Que, por certo, na retransmisión de Movistar podes escoller o son e o idioma da retransmisión, e unha das opcións é por a retransmisión de Radio Vigo, co que está fenomenal escoitar a Buceta en algúns momentos, sí. Outro día tamén, xa que falas dese tema, no comezo do programa da Galega de Enxogo, que dan os domingos, ¿no? O equivalente al Match of the Week, ¿no? Que temos aquí, comezaban cunha montaxe sobre a clasificación europea do Celta, e xusto utilizaban a canción tamén de Sinestro de quen somos, onde vamos, onde venimos, ¿no? Que é realmente unha boa forma de definir pois justamente o éxito deste equipo este ano é ter conciencia de onde se viu, onde está e onde se quere ir, ¿no? Contando coa xente da casa. Me pareceu unha idea moi acertada usar ese tema en concreto para falar do resumo deste ano. E iso mesmo ten conexión coa poesía inglesa medieval que ti traduces, Jorge, esa idea de onde vimos, a onde vamos e de que xeito, non? Bueno, Jorge, comezo contigo. Moitas grazas por estar aí ao longo de toda esta tempada exitosa do Celta. Bueno, se podes, por suposto, estás convidado para a semana que ven para ese programa final de avaliación, se podes pasar. Pois foi un placer, sobre todo polo que nos deu este ano, ¿no? De emocións, de poder falar e ter esta cita que a mí me viu realmente moi ben, de xeito persoal, mental, de moitas cousas. Por suposto que sí, penso que se teño a opción, xa que non temos, xa que andamos de exames, correccións e demais, pero andamos un pouco máis lixeiros do acomodo horario, pois poderei estar aquí a semana que ven e podernos despedir como se merece esta tempada tan extraordinaria. Pois así será, Marta sabía que o Celta ia chegar a Well, bueno, pois aquí tiña que estar para comentalo, un placer terte no programa como sempre, Marta. Nada, moitas gracias por este final de temporada, non? Que ao final fiquei sendo das máis presentes aquí neses últimos bares, que estive un tempo sen pasar por aquí, non? E agora como que pillei carrerilla e xa coincidiu co bo facer do Celta, non sei se casualidade ou non digo nada. E por se acaso, que dure, que dure. Claro. E nada, encantada de voltar a bar xusto cando non coincide coa mellor etapa do Celta desde hai moito. Chegar en Cher, que se di, non? Exactamente. E nada, encantada de estar sempre con todos vos e falar do noso querido equipiño. ¿No? Pois sí, equipiño que tamén é equipazo grazas a esta tempada europea. Martín, que leva un pouco menos de tempo cos demais no bar, pero un placer terte tamén. Estás, por suposto, convidado para a tempada que ven e para a semana vindeira. Grazas tamén por eses vídeos dende Xetafe. Bueno, pois aquí nos micrófonos do Bar Celeste estés a túa casa. Moitas gracias, Antón. Gracias a todas, a todos. Nada, encantado de estar aquí para baixar a ebriedade, non, da vitoria. Todo no seu lugar. Será un placer pasarme en vindeiras tempadas. Esperemos con tantas alegrías como esta.
Pois sí, a ver, porque ademais é territorio que non lembrábamos dende hai 8 anos que o Celta paseando por Europa. É dende a Praza América, bueno, non exactamente dende a Praza América, pero case que. Susi, grazas pola túa presenza tamén, unha forte aperta e por suposto, pois seguiremos falando do Celta, das Celtas e de todo o que teña que ver co noso equipo. Grazas a vos, unha aperta a todos, eu encantada de compartir, sobre todo na ledicia neste caso, con todos vos este fin de tempada, bueno, encantada de compartir con todos os ouvintes, que estaba a rir antes porque había un comentario de señor Pablo que dicía que o andamio onde estaba o equipo era tan pequeno que ata Susi o tapa, que sí. O certo que non era moi grande. O Gallao, o ano que ven, a tempada que ven, seguir compartindo ratiños aquí con vos, se poderá ser pois algún bar en directo dende Vigo, dende Balaídos, todos xuntos, para a case todos coñezo vos en persoa, pero por exemplo a Martín non, pois a ver se estaría moi ben poder facer un directo dende Balaídos aí todo, estaría fantástico. Así que, mira, aí o deixo, a ver se pode ser en algún momento. Pois que así sexa, e Fer, 7 anos hai que levamos co Bar Celeste. Con la broma. Sí, este ano que ven vai ser verdadeiramente especial porque será un Bar Celeste co Celta europeo. Sempre un placer poder reunir a toda esta familia celeste. Por cierto, que antes me olvidé de añadir la ciudad de Sevilla también como otra que visité, así que bueno, me he dado una buena vuelta por España este año. Non esquezas Leganés, non esquezas Leganés. Sí, no, ahí metí en Madrid, ahí en general, dije, fui varias veces a Madrid ya, ¿sabes? Pero nada, un placer como siempre estar aquí, cuanta más gente pues mejor es el bar y nada, ya saben que nos pueden seguir en todas partes ya, Spotify, iVoox, YouTube, Facebook, en fin, ya lo sabéis. Un placer y bueno, nos veremos seguramente estos meses en persona. A ti no sé, Antón, si te veré. Ya me dirás que nos tienes en vilo. Y nada, ¿estás preparados ya para el Berro Celeste? Esa cara no me gusta, Antón, dime. No, bueno, hai cousas que hai que facer por aquí este verán, entón vai ser unha cousa complicada, pero bueno, seguiremos, por suposto, en contacto e, quen sabe, pois, en algún intre no verán, se temos ganas de falar do Celta, podemos reunirnos tamén en algún Bar Celeste especial. Pois, como di Fernando, aquí está a miña bufanda, así que vou deixar botando o balón e vos, dende Madrid, dende Vigo, a berrar ese ala Celta e podemos engadir, como outro día, ala Celta en Europa. Preparados? Preparadas? Vamos. Coma sempre o de sempre. ¡Ala! ¡El Celta! En Europa.